Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. Y en Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. Agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas.
has andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Finais de 200 obstáculos, censo corriste, 50 rescate, finais B, finais A e despois imos ver os relevos absolutos. David, pola mañán vin moitísimo nivel. Non espero menos desto, en xeral houve bastante nivel no campeonato. Eu penso que vai ser un campeonato que vai ter bastante fama aquí cos streamers que temos tamén e sobre todo cos deportistas. Pois vamos a elo xa, vamos, que isto empeza. E vamos primeiro coa final de 200 obstáculos absoluto femenino, final B. Aí vemos na pista vamos a Julia Grelo Vimolante do Sisca na pista 1, Ainhoa Carracedo Dumia na 2, Nerea Mayo Laracha na 3, Laura Touceda Vilagarcía na 4, esta era Ana Val Dumia na 5, aí vemos a Lara López Dosada na 6, Lucía Díaz Dosada na 7, e aí vamos ver agora a Lucía Añón do Acuático Laracha na 8, recordamos David, aquí hai final absoluta, pero ollo, porque tamén hai en xogo medallas junior. Temos que explicarlo moi ben. Temos as medallas junior e absoluto, quedamos pola mañán en que cambiamos o sistema comparado cos galegos do ano pasado, quedamos que as series iban por cabeza de serie e agora, despois da remesa que fixemos pola mañán, as 16 mellores deportistas compiten nestas finais. Primeiro unha final B, do posto 9 ao 16 e despois unha final A que se xogarían dos postos 8 ao primeiro. Recordamos este campeonato galego aquí en Ourense, un ano máis, nesta piscina Rosario Dueñas, campeonato galego. Este ano cambiamos un poquinho o formato, junior absoluto, hai medallas en xogo junior e por suposto tamén hai medallas en xogo absolutas, deportistas que poden entrar desde as categorías juvenil, junior e por suposto senior. Este ano temos de novo con nós e é unha maravilla o crono electrónico, verdad, David? É unha gran noticia, sobre todo para os deportistas que sempre o piden. Bueno, por suposto, esta retransmisión, parte da FEDRI, parte dos amigos de RS Pro Video, espectacular, con esa cámara subacuática. Estivemos disfrutando de la mañán, le demos a Satur e vamos xa con esta final B de 200 obstáculos. Arranca esta primeira final da tarde, campeonato galego absoluto, salvamento e socorrismo Ourense, e decíamos, David, esa maravillosa cámara subacuática. E bueno, falamos de final B, pero evidentemente é unha final
Aquí todo o mundo vai a facelo ben e todo o mundo vai a puntuar. Estábamos falando antes así fora de cámara, como víamos os equipos, como víamos a pelexa por ese campeonato. Estamos E evidentemente hai moitos equipos que están aí na pelexa. O Sisca, o Sal, o Umia, o Vila García, o Arteixo, sobre todo tamén darse de conta de que os deportistas, aínda que non cheguen a final A, os deportistas que cheguen a final B tamén son puntos importantes de cara aos clubes para conseguir proclamarse campeóns ou subcampeóns ou terceiros na xeral. Son moitísimos puntos, aí vemos xa moi destacada, chegando ao 100 a deportista do Vila García, Laura Touceda, no 2007. Recordamos que nesta final, David, hai dúas deportistas junior. Está Julia Grelo na pista 1 e Nerea Mayo na pista 3. Julia do Sisca, Nerea do Acuático Laracha. O resto de deportistas son de categoría absoluta. Paso de 1.13 para Laura Touceda. Y vamos a ver este segundo 100 que David aquí en piscina larga, todos o que fixemos alguna vez, podemos chamarlle o muro. O muro de lamentación. Sí, falábamoslo con Gabriel pola mañán, que lle preguntaba cal das 4 voltas, das 4 largos, cal é o máis difícil. Sin duda o terceiro, porque cando chegas ao cuarto non hai máis. Hai que dalo todo. O terceiro é o psicolóxico. O terceiro é o psicolóxico e vemos moi destacada a deportista do Club Salvamento Vila García no 2007, por certo, juvenil, que se cola nesta final B. Laura Touceda en segundo lugar, pelexando por ese segundo posto Nerea Mayo e Ana Val, as deportistas do Laracha e do Umia. Non se lle vai a escapar a victoria. Vamos a ver o tempo que vai facer, o tempazo que vai facer Laura Touceda. Parece que vai acabar en segunda posición Ana Val, deportista do Umia, que tamén vai nadar un montón de finais esta tarde. Despois a ver se temos un oco para comentalo. E aí vemos, está alrededor do 2.30, 2.32, Laura Touceda gaña final B, segundo posto 2.37 para Ana Val, terceira posición, creo que foi a pista 3, vamos a ver aí si... Terceira posición para a pista 7. A 3, Nerea Mayo do Acuático Laracha, e vemos a vencedora esta final B, Laura Touceda. Puntiños para o club, puntiños para o Vila García e máis experiencia. Por certo, non nos deu tempo ni a contarvos como iba a ser a tarde. Imos ver a final de 200 obstáculos, as finais A e B. Despois veremos o relevo de 4x50 absoluto nación con obstáculos, o relevo absoluto de corda, e veremos a primeira entrega de medallas das finais da tarde. Despois continuaremos co censo corrista, o 50 arrastre maniquí, e finalizaremos co relevo, co relevo estrela, non? Podemos dicir do Salvamento, sí. Ese 4x25 arrastre que aquí nesta piscina é máis espectacular aínda, cos cambios no medio, e remataremos con entrega de medallas. Recordade que este campeonato galego 2 días, e hoxe hai tralla, mañán con super socorrista, con combinada con aletas. Mañán sí que vai haber tralla. Mañán vai haber tralla. Tralla da boa, victoria para Laura Touceda, decíamos, e vamos coa final A. Medallas en xogo. Hai un ambientazo na piscina, David. Un ambientazo, pois, despois de 2 anos con problemas para ter a xente nas gradas. Pois é unha maravilla volver a sentir. Poder disfrutar aquí todos xuntos. O bombo, os bombos e tal, sabes? Sai quen é máis partidario que menos, pero aí tamén teñen un bombo os do Sisca. Os do Umia compraron unhas bubucelas ahora para a tarde para dar aí un pouco tamén de historia. E ali vemos no fondo na parte superior das súas pantallas as finalistas, e ven vostedes aí tamén na parte superior dereita. Nos vamos a citar rapidamente, David. Aí vai Celia Lima, Umia pista 1. Esta é Paula Fariña. Aí vai Club Acuático Umia pista 2. Pista 3, vai unha das favoritas, Paula Ferradas, grandísima deportista do Sisca, e vai concentrada, e vamos a esas pistas centrais. Na pista 4, Alba Gómez Mesías do Salvamento Arteixo, unha das grandes nadadoras,
que ten Galicia. Bueno, outra que tal baila, Eva Feijó na pista 5, salvou, esa medalla de ouro vai estar seguramente entre Alba e Eva. E ollo que na pista 6 vai nadar Carolina Cascón, Dóvila García, Carolina que é deportista junior. Moito ollo con esta deportista Andrea Goimil, ano 2006, ven de ser multimedallista nese Campeonato de España de Valladolid, distancias cortas. E na pista 8, Sara Vázquez do Salvar. Dúas deportistas do Umia, dúas do Sisca, dúas do Salvar, unha do Salvor e unha do Vila García. Bueno, decíamos un nivel moi alto neste final. Nivel espectacular. Temos a actual récord woman galega Alba Gómez con 2.13. O gallá cantáramos un récord galego, pero é unha animalada ese tempo, unha auténtica brutalidade. Eu creo que a mañá fixo 2.20, 2.21, sí. Creo recordar, evidentemente seguro que foi relaxada. E vamos a ver en que estado de forma tamén está Eva. Estado máis a ver como vai xogar as cartas. Sí, porque estas dúas deportistas coñécense, adestraron xuntas moitísimo tempo no Centro Galego de Tecnificación Deportiva en natación. Tamén participan deste deporte en salvamento e é unha sorte para todos os que amamos este deporte, pois ver que cada vez máis tamén, David, se vai acercando xente de natación. E arranca esta final a 200 obstáculos absoluto feminino. Alba dá dúas brazadas e baixa. E ahora empeza a festa. Vamos a estar moi pendentes desas pistas centrais e sobre todo si as deportistas, neste caso pois Paula, Carolina, co permiso de André, co permiso das pistas laterais, si consiguen seguir ese ritmo que xa están imprimindo, sobre todo Alba. Vamos a ver ese paso do primeiro 50. Paso de 31. Bueno, Alba. Alba non saliu como a mañá, Alba non saliu como a mañá. Aguanta o ritmo na pista 6. Perdón, na pista 5. Aguanta o ritmo na pista 3. Estaba dicindo Paula Ferradás, que recordamos é juvenil. Está tamén nunha progresión altísima, deportista do Sisca. Aí vemos esa cámara subacuática e vamos a ver ese paso, David. Magníficos pasos. Sí, un 6.97. Bueno, estar difícil ese récord galego. En todo caso, vamos a ver unhas moi boas marcas e sobre todo está incógnita de ver esa terceira posición. Ollo ahora porque Eva sempre nada de menos a máis. E aí está ese cambio de ritmo de Eva, gorro amarelo, Salvor, club local. E vai a 50, que vai ser mellor que estemos calados e que solo se vexa o que vai pasar. Aí vemos ahora a Paula Ferradás, gorro vermello do Sisca. Bueno, ese terceiro largo fixose un pouco máis difícil. E esta é unha pelea entre dúas deportistas. Señoras e señores, gorro amarelo Eva, gorro negro Alba. E ollo, cambio de ritmo de Eva Feijó. Cambio de ritmo descomunal. Vai a gañar, vaya final ten Eva. Eva iba sobrada, David. E ollo o tempo que vai facer. 2:10, 2:11, vamos a ver. 2:15.66. Campeona galega Eva Feijó. Subcampeona 2:19 Alba Gómez. E 2:24 finalmente para Paula Fariña. Bronce para Paula Fariña, deportista do Umia. Ao final en cuarta posición acabou Paula Ferradás con 2:24. Bueno, quizás Paula aí arrastrou un pouquiño ese primeiro 100 de querer seguir a... Sí, intentando seguir as outras dúas, pero... Bueno, en todo caso, é un tempazo para unha deportista juvenil. Repetimos, aí vemos os tempos. Eva Feijó, campeona galega. Alba Gómez, subcampeona galega absoluta. E Paula Fariña. Aí vemos saludando ahora a que quedaban terceira e cuarta. Este Paula Fariña. E 2:24. Está moi ben. Paula, por certo, Paula é
Bueno, as dúas Paulas son juveniles e están en 2.24, David. Hai futuro, Hai futuro. un bo futuro. Ou hai presente xa, bueno, xa non sei se decir presente ou futuro. Cando facía Rubén os obstáculos contabas con estes tempos no 200 obstáculos. No, eu ainda estaba nadando e con 2.24 me faltaban 50. A mí tamén me pasaba. Por certo, primeiro fin de semana temos campeonato máster, Caldas de Reis. Animamos sempre a todos os pais, a todas as nais que nos estades seguindo, que este deporte mola moito, que non é pa tanto, home, un 200 se cadra igual sí. Pero animamos a todo o mundo que faga este deporte e vemos a grada, deportistas, pais. E aí vamos a salir, no, seguro vamos ter que saludar. Ui, case. Bueno, primeiro ouro que queda na casa. Vamos con esta final ahora. Dale, David. Comenzamos ahora o primeiro deportista, Pablo Amado Villar, do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola pista 2 temos a Martín Viñas Morís, do Club Salvamento Arteixo. Pola pista 3 temos a Alejandro Chacón Álvarez, tamén do Club Salvamento Arteixo. Que grande Alejandro, un dialista en Riccione. Aí o temos, animándose tamén en piscina, sí señor. Pola pista 4 temos a Martín Tenorio Freire, do Club Acuático Umia, un gran deportista. Na pista 5 temos a Hugo Martínez Suárez, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, do Sisca. Na pista 6 a Javier Balsa Vigo, do Club Salvamento Arteixo. Pola pista 7 temos a Anxo López Rey, do Club Salvamento Acuático Laracha, do Sal, unha auténtica figura. Sí. E pola pista 8 temos a Gabriel Marín Sinde, do Club Natación e Salvamento A Estrada. Bueno, tremenda final B, aí vemos a Gabri Marín. Por certo, temos aquí a varios deportistas junior, Martín, Alejandro, Hugo, Javi Balsa, que van a dar un auténtico espectáculo en Valladolid nese Campeonato de España en distancias cortas, 2 récords de España, 2 ouros, bueno, a ver se foron máis, sí. Recordo 2. Sí. Está nun estado de forma impresionante e vamos a ver de que é capaz o deportista de Arteixo. Recordamos, final B. Da comenzo a final B do 200 obstáculos masculino. Ollo que o Salvar, David, puxo aquí, meteu aquí a 3 deportistas. O Sal tamén conseguiu meter a Pablo Amado, bueno, xa é un clásico. E Anxo López, decías, falábamos del, moitísimo futuro, deportista juvenil. O CNS Estrada conseguiu meter tamén a un deportista, o Sisca un, e tamén está Martín Tenorio, un máster infiltrado do Umia. Esa deportista de categoría máster, pero ainda, bueno, ainda está para estes bailes. Primeiro paso de 50 por 30 segundos. Sí. Dixo que ibas a ir a gañar a serie, a puntuar. Recordamos que todos los puntos son importantes. Hai un campeonato galego en xogo. E vemos Martín Tenorio, que é un dos históricos deste deporte. Multicampeón de España, multicampeón galego. Moitísimas veces na selección galega. Primeiro deportista do Sapo, ahora nestas últimas temporadas no Umia. Bueno, pasa por un 4 e vai fácil, porque parece que vai fácil. Parece que vai suelta. Un 4 paso para Tenorio. E Alex Chacón, por certo, David, falábamos antes tamén, este ano no Arteixo. Un deportista un pouco máis de praia, pero aí o temos. Eu vexo nadando nunha pista, nadando cunha, bueno, unha técnica... Sí, bastante depurada. Leva unha técnica bastante depurada, tampouco non vemos que vaya
para acabar nos 100 metros. Sí, no, vemos a Alex, o voz de Alex, estivo en Richone, con esa histórica selección española na que tamén estivo Gabri Colferá e estivo de Fijó. Bueno, 3 galegos, máis David, por certo, David Orjeira, que creo que despois vai ir por aquí, vai andar por aí ou anda por aí xa. Non sei se xa chegou. E bueno, vemos mentras a un tal Javier Balsa, que fixo primeiro 100 mirando para outro lado. E agora vai acabar gañando esta final ben 2-12. Segunda posición Martín Tenorio Umia, 2-16. Terceira posición para Hugo Martínez Sisca, 2-16 tamén. Cuarta posición para Alex Chacón, que yo temos con 2-17-89. Bueno, Javi, aí o temos. Javi foi para quentar isto, non? Javi fixa prova para quentar. E, bueno, poden ver vostedes na pantalla, na parte superior dereita, os récords galegos. Ese récord galego é unha auténtica bestialidade. Fixo un tal Raúl Segade, nadador histórico Garzúa, tamén socorrista algunhas temporadas do Umia. Deportista, socorrista, bueno, unha auténtica entrenador. Unha auténtica entrenador agora, creo que tamén sí. Unha auténtica bestialidade, e fixo nesta piscina, por certo. E o récord de España, bueno, pois un 59-59, non sei se ese récord está actualizado, porque eu creo que Mar Sánchez, un dos deportistas da selección española, creo que xa fixo un 57 en Richone. En todo caso, bueno, marcas estratosféricas. Y vamos ahora con esa finala 200 natación obstáculos absoluto masculino. O Sisca Bolo de meter a 2 deportistas, o Vila García Ollo a 3, o Umia a outros 2, e o Arteixo tamén cola a Andrei, o apelido xa máis difícil, Ripka. Vamos a verlos a todos ahora. Vamos a ver si consiguen, ahí está. Vemos esas caras, esa sensación aí, acorde este oído que se sienta aí nese momento de... Ese momento de que sabes que te están mirando querer, tamén. Porque... querer estar aí, pero ao mesmo tempo pasar desapercibido. Correcto. Sabes que te están mirando, sabes que te están esperando. Hai responsabilidade porque, bueno, evidentemente este é un deporte individual, pero é un deporte de equipo. E as dúas cosas a vez. E aquí tamén hai medallas, pero tamén hai o campeonato galego en xogo. E vamos a ver que pasa. Aí vemos a un dos cracks de Carballo, Joaquín Mouro, pista 1. A este tamén conocen na casa, Mouro Periscal. Este é Joaquín, o irmán, perdón, Ricardo. Este é Ricardo, non se parecen nada. Na pista 3, bueno, Dani Vicente Ferreira, outro grandísimo nadador. Na pista 4, Xoel Teijeiro, Club Acuático Umia, nadador do Fluvial de Lugo, que tamén se está animando a este deporte. Outros dos favoritos, Pedro Costa, actual recordman galego, que pegou un salto de calidad espectacular esta temporada. Pedro do Vila García. Na 6, Andrés Rica do Salvar, triatleta, nadador, e que tamén se animou pois a probar co Club Arteixo. Na pista 7, outro Vicente Ferreira, Iago Vicente Ferreira Vila García. E na 8, o torpedo da estrada, Alex Piso. Bueno, final de irmáns, os Vicente Ferreira, os Mouro Periscal. Unha final de moitísimo nivel. Non me animaría a apostar quen vai a gañar esta final. Vamos a guardar silencio, espera que salga. Y recordamos rápidamente que dentro de esta final tamén hai 3 juniors, Joaquín e Ricardo, ano 2005, e Xoel do ano 2006, que tamén van pelexar por esa medalla junior, a parte da absoluta.
Vemos a saída xa. E pase de obstáculo. Sí, Xoel e Pedro que queren animar xa a competición do principio. Van pasar por baixo de 30, 29-2. Bueno. E vai ser unha final moi competida. Vemos prácticamente todos en línea, David. Eso é moi difícil de ver, é moi bonito. Queda todavía un mundo, non podemos descartar a nadie. Ollo tamén naquela pista superior, na pista 7 a Iago, o pequeno dos Vicente Ferreira. E vamos a ver ese paso 2-100, vai ser para Pedro, non, neste caso pasa primeiro Ricardo, pasou Ricardo don Sisca con un 0-2. Aquí o vemos na parte inferior da pantalla, que non o víamos. E hai 6 deportistas para 3 medallas. 6 deportistas que van moi igualados. Ahora queda aguantar, eso es. 6 para 3 medallas, bueno, aguantar, perdón, e ver, porque vas vendo os compañeros, vas vendos. Es un engade presión, engade emoción. Últimos 50 metros, dan 4 volteos a vez. Y señoras y señores, este é o nivel que hai no salvamento galego ahora, un nivel altísimo. Disfruten destos últimos 30 metros, porque non temos nin idea do que vai a pasar. Cambia de ritmo Xoel, Lumi na pista 4. Consigue sair de primeiro. Vamos a ver ao final, vai ganar Xoel. Xoel, campeón galego. Sí, 2-9. O do acuático Umia vai a final, 2-9-20. E ollo, 2-9-51 para Pedro Costa. Terceira posición, 2-9-95. Os 3 por debaixo de 2-10. En cuarta posición finalmente, bueno, tamén é un tempazo para Ricardo Mouro. Aí vemos a Xoel, bravísimo, campeón galego junior. E tamén, por suposto, campeón galego absoluto. Ya temos 2-09-20, 2-09-51. Bueno, non foron as mellores marcas que podíamos ver quizáis de Pedro e de Xoel, pero vimos que se foron controlando, que foron vendo quen atacaba primeiro. Finalmente Xoel dixo aí, bueno, a min quédame algo. Ao final é o que falamos sempre, cando vimos para competir, para axudar ao club, sempre buscamos que os deportistas intenten completar o máximo número de probas e intentar que estes sigan avanzando, pero que poidan levar o club adiante, aínda que teñen que sacrificar un mellor tempo nunha proba, pero intentar sacar o máximo número de puntos no resto das probas. Sí, eso é o debate eterno, non? É o debate de que facer. Que facer se tes un Xoel, tes un Javi Balsa, e tamén queres ter un relevo potente. Vemos que xa están os relevos aí, isto non para. Vamos rapidamente a nomealos aí. Non os teño por aí, dalle que os tes aí. Vamos comenzar ahora co 4x50 natación con obstáculos femenino na pista número 8. Vámonos comenzar do revés. O Club Salvamento Coruña. Na pista número 7, Club Salvamento Acuático Laracha. Na 6, o Club Salvamento Arteixo. Na 5, o Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Na 4, o Club Acuático Umia, sendo o que leva o tempo de cabeza de serie. Na 3, o Club Salvamento Sada. Na 2, o Club Salvamento Vila García. E na 1, o Club Natación e Salvamento A Estrada. Alex Chacón que pasaba por aí a saudar. Bueno, por certo, eu non sei se se poden facer comentarios en directo. Aquí temos aberto o chat. En todo caso, todos nos coñecedes, podedes comentarnos o que queirades, preguntas, cuestións nos nosos móviles, no Facebook da Fesga, calquera cousa que precisedes saber, o que nos queirades comentar, pois
Aí estamos a vosa disposición. Bueno, sin tempo a descansar prácticamente. Aquí máis de un acaba de nadar a final hai 10 minutos. Non é fácil, David, depois dun 200 non é nada fácil. Non é nada fácil. Meterse un relevo, é o que falábamos, ese eterno debate de que facer. E aí temos os a súa dereita arriba, os récords galegos. Sobreimpresionados, ahora os comentamos. 2.03 é o récord que ten actualmente o Club Acuático Umia, con unha tal Antía García, que a botamos moitísimo de menos, e a poida volver pronto a estar por aquí con nós. E aí vemos como, bueno, pois eu creo que vai ser a tónica destes relevos. Sisca Umia, ese relevo femenino, non? Un duelo aí moi interesante entre os equipos. Está nadando, creo que Paula Ferradás polo Sisca e Lidia polo Umia. 30. Tocou un poquinho antes o Sisca. Moi bo pase das dúas. Son juveniles, recordamos. E por detrás ven o Salvar. Está nadando ahora polo Acuático Umia Inés. Incombustible Inés, unha das veteranas. Que aí sigue este bonito deste deporte, non, David? A pesar dos anos, isto ten algo que engancha. Non perder a ilusión. Sin duda, correcto. A Inés, que estivo sempre enrolada ao Cerceda, ahora botando unha man tamén ao Acuático Umia. E ollo con eses saltos. Está todo o mundo forzando máximas saídas. Bueno, moi destacado parece o Acuático Umia. Segunda posición ahora estamos vendo ao Arteixo nesa pista 6 e terceira o Sisca. Recorde, medallas en xogo. Neste caso relevo junior xa se dirimiron pola mañá. Este é un relevo único, absoluto. E bueno, parece que non se debería escapar isto ao Acuático Umia. E vamos a ver a pelexa entre a plata e o bronce, e tamén entre o resto de prazas. Bueno, ollo último relevo. Desde aquí non vexo ben, pero me imagino, creo que por nadar, creo que Alba, que está pegándolle un bocado, non lle vai ser suficiente para... Bueno, non digo nada. Pero non vai gañar a Acuático Umia. Ouro para o Club Caldense, plata Arteixo, e bronce moi merecido tamén para o Salvar, cuarto, Sada, e quinto. Sí que vamos ter que verlo na repetición, David. Eu teño dúbidas entre o Vila García aquí na pista 2 e Noelia, creo que estaba polo Laracha na pista 7. Vamos a ver ahora nos tempos. 2.06.49. Aí vemos a Celia Lima do Umia. Bueno, tempo moi aceptable, bastante preto dese récord galego. 2.7.50. Bueno, vemos pasear aos árbitros. Vemos pasear a Jaime Magariños e tal, a min eso sempre me pone nervioso. Cando despois nunha prova vemos pasear ao árbitro, algo pasou, non, David? A ver se nos vemos tramitar aí. Algo pasa. Estamos pendentes de ver si son tempos definitivos. Sí, algo pasa. Algunha saída. Aí vemos esa panorámica. Non, pois confirmado. Campeón Club Acuático Umia. Subcampeón Arteixo e bronce Sisca. Bueno, vaise xa dirimindo un pouquiño, David. Falábamos antes, clubes que poden estar pelexando por esa categoría absoluta, sen dúbida. Umia, Arteixo e Sisca van a estar aí, ¿no? Vamos con esa final absoluta masculina. Hai creo que dúas series. Vamos a verlo ahora. No, hai unha serie finalmente, non? Vamos a ver porque temos aquí anotadas a única serie. Dúas series. Sí, hai unha serie. Víamos o Sada na pista 1. Este o Sisca, pista 3.
Imos ver o Club Acuático Umia na pista 4. Vemos a Manu Vilar, Alex Piso. Na 5. Ollo con estes rapaces que teñen un relevo que mete medo. Aí vemos o equipo de Arteixo. Na 6, outro equipo emerxente. Un relevazo que ten, bueno, futuro, presente. E na pista 7 aquí vemos tamén a Tino Carballeda, un dos grandes, ganando polo CNS. En la pista 8 tiñámonos aquí na outra pista o Vila García, que vamos, ten a 3 dos finalistas, a Iago e os irmáns Vicente Ferreira, e moito ollo porque nadan por esa pista 8, pero vamos a ver qué pasa en esta final. Recordamos, final directa, final absoluta. Hai unha baixa aí do Salvamento Coruña. Que pasou aí co Salvamento Coruña? O Salvamento Coruña, un dos membros non poido asistir hoxe. Ángel, non? Sí, non poido asistir hoxe. Mandamos un saludo, por certo, Ángel. Sí. Un abrazo. Espero que nos estea vendo, ou polo menos escoitando. Pero non, porque senón matámoslo. Xa tenemos ahora un WhatsApp de estou aquí. Bueno, vamos con esta final. Final tamén vai estar disputadísima. Hai auténticos equipazos. Y arranca este 4x50, obstáculos absoluto masculino. Fíxense vostedes moito, eso é, nese gorro negro, nesa pista central. Y tamén nese gorro laranxa. Vamos a ver esos primeros pasos, tanto do Umia como do Arteixo. Pues moi bo salto tamén do Sisca. E volvemos ao de antes, David, Sisca, Arteixo e Umia. Umia, Arteixo, Sisca, vaya relevo de Miguel Fariña polo Umia. Pista 4 tamén veterano. E ollo porque detrás veñen pegando forte tamén o Sal na pista 6. Está tamén moi preto esa primeira posición. Vai tocar primeiro Umia. Paso de 50, salida rapidísima do terceiro relevista do Arteixo, que dá unha abrazada e arranca ese chacón. Ese chacón parece que vai volando en vez de nadando. Ese nado incombustible. Pero ollo que Umia sigue defendendo esa primeira posición e vai nadar de último Xoel polo Umia, Periscal polo Sisca e Javi Balsa polo Arteixo. Señoras e señores, disfruten disto. Aí vemos ese duelazo. Xoel, Javier, Umia, Arteixo. Ele tamén a terceira posición porque está pelexando o Acuático Laracha. Vamos a ver esta última baixada. Ollo que vai gañar vai gañar Arteixo. Arteixo campeón galego, un 50-85. Umia subcampeón galego, un 50-96. E finalmente bronce para o Sisca, un 53-65. E só por 9 centésimos, David. Final axustadísima. Sí, quedou o Sal en cuarta posición. Que animaliño este rapaz. Javi Balsa, que crack. Bueno, en todo caso tamén un relevazo por parte de Xoel, de todo o Acuático Umia. Acuático Umia que nunca foi un equipo, podemos dicir, demasiado aficionado aos obstáculos. Isto vámoslo borrar. Pero sí, en todo caso, outra medalla máis. E volvemos ao de antes. Sisca, Arteixo, Umia, neste caso Arteixo ouro, Umia prata e Sisca bronce. Como se pon este campeonato galego? A ver si esta noite, por certo, que todo o mundo pode consultar os resultados en tempo real na páxina da Fesga, fesga.es, entrades, clicades
aí nos resultados que podes ver prácticamente en tempo real. E non sei, eu preguntei ya antes a compañeros de dirección deportiva si esta noite podría haber aí uns resultados provisionais, unha clasificación provisional, para que non, bueno, para darlle unha hora libre aos técnicos, non, que non anden a noite co Excel aí. Esto sigue, David, vamos ca proba de corda. Volvemos a empezar ahora el lanzamiento de corda absoluto femenino. Na pista 3 temos ao Club Salvamento Coruña. Na pista 4 temos ao Club Salvamento Vila García. E na pista 5 ao Club Salvamento Acuático de Laracha. Bueno, pois aí vemos a Noelia, por certo, que acaba tamén de ser campeona de España en Valladolid. Campeona de España na proba 50 socorristas, se mal non lembro, unha das mellores deportistas que pariu Laracha, que pariu Galicia, e vemos pois sempre botando unha man en todos os relevos, non? Certo, aí, relevo lanzamento de corda. Bueno, que ten unha parte aí de... Non quero decir sorte. Aquí non hai nada de sorte, que todo se entrena. Todo se entrena, pero sí influye moito. E ese lanzamento nunca sabemos como imos ter esa corda. Incluso os deportistas, bueno, incluso nós, os propios deportistas, cando nos toca a nós, cando intentamos estirar esa corda, estamos fora, deixámola preparadísima para entrar, para que entre o deportista. Está entrando o deportista e está outra vez toda enrolada. Non é nada fácil, é unha proba que se instaurou, bueno, xa hai varios anos, deu a cambiar, a modificar outro relevo que había, o relevo combinado, bueno, pues hai para gustos colores. En todo caso, pois o relevo que temos agora é un relevo que sempre falamos os clubes, David, que ollo, que quita moitos puntos e ten quitado campeonatos galegos, porque non todo o mundo lle chega a corda. Subimos a mañán co Acuático Umia, creo que foi en categoría junior femenina, que só chegaron elas, sí, solo de 7, único posto, e aí son 20 puntos e son 0 para os demais. Entón, moito ollo con non tomar tan en serio este relevo como os demais, porque aquí tamén hai moitos puntos en xogo. Temos aí os deportistas do Club Salvamento Coruña. Como vai o Corsade? Pois intentando despegar pouco a pouco. Club Salvamento Coruña, club de nova creación. Bueno, Corsal, o nome certo que xa estaba por aí, xa estivo algún funcionamento algúns anos, Marchor, anda pouco a pouco. Bueno, dándose a conocer un pouco, participando neste campeonato galego. Por primeira vez, non? Un absoluto. Bueno, hai grandes deportistas aí temos que decir que o presidente, máis adestrador, David Lista, pero temos aí a Llaga Belenda, temos a Ángel Fraga, temos tamén, sei se veo este fin de semana, pero anda por aí Irene Rivadulla. Sí, anda por aí tamén. E temos tamén a antigos nadadores que xa vin algún pola mañán aí, os nomes que me sonaban. E tamén, bueno, pues moi importante levar o deporte tamén á cidade da Coruña. É unha cidade con, supoñemos que tamén con dificultades nas piscinas. Con moitas dificultades. Imagínome. Sí. Pero é importante tamén levar o salvamento a todas as cidades. E vemos ese récord galego en 13.68. É un récord moi complicado. É recoller prácticamente en 6-7 segundos. Aí arranca esta primeira serie. Recordemos que hai dúas series, medallas en xogo. Temos a recollida da deportista Vila García. Ese primeiro lanzamento. Sí, tómano con calma, porque é mellor neste caso acertar que volver a... non chega ningunha. Vaya. Que falamos sempre ao non desmotivarse a hora de lanzar a corda. Hai 45 segundos, non? Temos 45 segundos, sí. E van 29.
Vamos ver Noelia, segundo e último lanzamento, tampouco vai chegar, corda moi atascada, e non vai chegar tampouco a Vila García porque xa van os 45 segundos. É o que decíamos, David, non puntuou nadie. Relevo complicado. Relevo que dá e quita, bueno, aí vemos tamén a Mariña Rivadulla, outra das novas integrantes do Corsal. Mariña, unha histórica deportista da Estrada, anteriormente no CNS, empezou no Acuático Umia, e agora neste club. Que bonito que haxa clubs novos. Bueno, home, igual digo isto, igual nos mandan despois en WhatsApp, pero creo que ahora mesmo en Galicia estamos a un número de clubes dos máis altos de calquera comunidade autónoma. Digo isto, igual me corrixe aquí ahora calquera, pero hai 14 clubes. Non me dou conta da outra comunidade autónoma que tiña tantos clubes, quizáis Valencia, por aí andará. Bueno, iso fala moito do... Bueno, fala moito do que significa este deporte en Galicia, e sobre todo pois fala moito tamén, que non decimos, hai que decirlo, de moitos pais e nais que tamén botan tempo para que isto vaya adiante, non? Porque falamos sempre de deportistas, dos adestradores, David, pero tamén hai moitos pais e nais que nas directivas sin eles sería totalmente... Eu xa opino como a familia do salvamento. Sí. Ao final somos todos, tanto os deportistas como os presidentes, como os pais, todos. Sin duda. Está vendo agora, creo que non están abertos os comentarios. Vamos a nomear esta final, mientras vou ter aquí conmigo a un dos auténticos cracks deste deporte. Déxame antes comentar esta segunda serie. Vai nadar Ostrada na pista 2, Sisca na 3, Sada na 4, Umia na 5, Arteixo na 6 e Salvour na 7. Teño comigo a un mundialista que non é que cousa, Alex Chacón. Como estás? Yo muy bien, aquí en el Gallego, disfrutando como siempre de las cosas pequeñas, pero que en realidad se sienten más que las grandes. Alex Chacón, deportista, pues como decíamos, estivo nese mundial en Riccione, deportista histórico, formado no Club Salvamento Sada, este ano nadando polo Club Salvamento Arteixo, sigue disfrutando deste deporte. No ano pasado creo que falamos en Coruña no Campeonato de España, decíasme, lo voy a dejar, no voy a seguir, e de repente esta mañana vinte por aquí y dixen, pero este rapaz, ¿qué cambió ahí? Yo creo que más los sentimientos encontrados por este deporte, ya son muchos años, llevo compitiendo aquí desde a lo mejor desde que Alevín. Eras un rapaz, sí, sí. Unha persona moi pequeniña, baixiña. Y ahora tengo a dos en casa que van por el mismo camino que yo. Que tamén son pequenos, sí. Y creo que debería ser un ejemplo a seguir para ellos, de superación por lo menos. Falábamos de que Alex Chacón estivo nese mundial, unhas temporadas, as temporadas de Salvamento son temporadas larguísimas, son temporadas que empezan en setembro, acaban en setembro. Ti mesmo comentabas o que decíamos aí Coruña, que estabas un poquinho cansado, pero bueno, estás aquí, sei, preguntei a mañán, sei que estás entrenando algo, sei que estás nadando, entón esa temporada que vas a cal é o obxectivo, aparte de disfrutar? Eu entendo que ao teu nivel hai algún obxectivo máis, non? Pues sí, mi objetivo para esta temporada es ser campeón de Europa con la selección española en junior en Ocean, y si cae algo más, como por ejemplo puede ser el campeonato cerrado que van a hacer por selecciones en Florida, sería más que un privilegio y una gran experiencia a vivir. Campeonato suena muy bien, en todo caso, dame un segundo, Alex, porque vamos a narrar esta final y vemos que en este caso Sada, sí señor, que se vai facer co ouro. Non chega ningún deportista máis. Bueno, ahora sí que vemos, non vexo nada, o Salvar, sí, o Salvar. Tamén o Umia colle. E vai a ser ouro Sada, plata Salvar, bronce Umia. E agora vai chegar, eu creo que lle vai a dar tempo en cuarta posición. Ui, pois non sei.
todo caso, Alex, falábamos antes con David que esta é unha proba complicadísima, pero que os que somos máis vellos sabemos que dá e quita campeonatos. Aquí hai moitos puntos en xogo, aí vemos a dúas das máis grandes, Lara e Inés, e dicíamos, Alex, que quere volver a selección este ano, a selección española. Bueno, eu estive vendo os campeonatos, narrando algúns, vin que este ano en junior hai un nivelazo en piscina espectacular, non sei en playa, supoño que vas a dedicar un poquinho máis á praia, evidentemente tamén queres estar forte na piscina, pero bueno, se falabas do Ocean, non sei como vai ser este ano, hai seleccionador novo, bueno, esperas conseguirlo, ¿no? Porque está a cousa complicadísima en categoría junior, ¿no? Sí, lo que estoy viendo cada vez más, por ejemplo, ahora en piscina, porque aún no vi el nivel de playa, pero a nivel gallego el nivel de piscina subió una barbaridad. La verdad es que me sorprendió Yago Vicente, el hermano de Daniel, que se sacó un bronce absoluto en obstáculos. Eso está muy bien, yo creo que tiene mucha carrera deportiva. Y no solo hay que mirar a los juveniles, sino ya los cadetes e infantiles que vienen pisando fuerte. Sí, este é un deporte que nos sigue enganchando, non sei que ten, Alex, non sei que ten, pero síguenos enganchando. Ollo, que aparte deste campeonato galego, bueno, este aparte de piscina, temos que decir a toda a xente que nos está vendo, quedan aí do campeonato de España que vai ser en Castellón, o Open, non sei se vas a ir a Talí, vas a intentarlo. En principio no voy a ir, lo hablé con Borja y es que al parecer justo cuadra con un campeonato que van a hacer un club de Hossegor de Francia, un Open de playa, y estoy un poco más interesado en eso para poder medir un poco mi preparatoria de lo que es temporada de invierno, natación básicamente, que es lo que estoy nadando ahora, con potencias del salvamento de playa como puede ser Francia. En todo caso, campeonato en septiembre, ¿no? En Bélgica, hoy en agosto. No, este año tengo entendido que se volvió al formato antiguo de dividir el campeonato junior y el absoluto, y el mío en principio es en Polonia, pero si me seleccionan con la absoluta, ojalá, no se sabe, a ver cómo me ve a nivel absoluto, iría también a Bélgica. Ahora hay un nivelazo y tenemos ahí en Galicia a tíos grandes como Alex, bueno, Colferay, o sea, es un auténtico espectáculo. Colferay ya está a otro nivel. Eva Feijó sí hizo muy buenos obstáculos, me gustó mucho verlo. Y bueno, a xente, decíamos aí, a xente os juveniles, a xente do Sal, a xente do Vila García, Pedro, ben fortísima detrás. Bueno, hai os teus irmáns tamén, o teu irmán que tamén o vin aí. Hai futuro, está asegurado. Pero... Y del viejo, porque no hay selección absoluta, perdón, porque no hay selección máster que si no, cuidado, bueno, iba a estar discutida aquí entre los máster gallegos. Seu pai, por cierto, que enviamos un saludo, a ver si se anima algún día a nadar también en piscina. Este es un recado que le manda o seu bello amigo Rubén. Ya sabes qué te va a decir cuando tú hagas un Ocean con él. Bueno, algún día, ahora ya estoy más ocupado. En todo caso, un abrazo grande a toda a familia Chacón. Alex, non te vayas, queda comigo, pero déxeme comentar aquí rápidamente este primeiro relevo de corda, pista 3 para Club Sada, pista 4 Vila García, pista 5 Corsal, Salvamento Coruña, que non sei se fiches alguna vez ti esta proba. Sí, alguna vez. Alguna vez, non con... Bueno, esa cara non é unha cara de éxito, non? No, yo solo la hice siendo juvenil de primer año, me acuerdo en Carballo perfectamente. Obligadísimo. No, quería hacerla. Sí, a mí cuerda me parece una prueba muy bonita, ¿sabes? Además de la suerte, es una prueba que tienes que entrenar. Sí. Y yo vi el mundial como fue y vi que llevaban selecciones gente específica que solo entrenó cuerda y solo hizo la parte de cuerda. Sí, sí que es curioso, sí que me parece, no, desconocía eso, parece muy curioso. Porque a lo tonto son puntos que ganas con un relevo y es una medalla que influye un poco la suerte, pero yo creo que hay que entrenarla. Puntos, medallas y ollo porque o Salvamento Sada se proclama 3 campeón. De puntos gañaba esta serie de 18, tamén chegou o Salvamento Vila García, apuntamos eses tempos. 18, Salvamento Sada, 21-18, Salvamento Vila García, e ahora chega tamén 35-07 o Corsal. Vamos a apuntar todos os tempos, non vai a ser. E decíamos, bueno, Alex en Italia, espectacular, non? Eu que puiden seguir un poquinho así en directo desde a casa. Bueno, aquello que un nivel impresionante, ¿no? Pues la verdad es que es una experiencia única vivir un mundial y yo creo que somos muy pocos los que podemos vivir esa experiencia y me considero un afortunado de poderla
haber vivido con gente y amigos, tanto entrenadores como compañeros de selección, yo creo que nos va a dejar una huella a todos y es lo que dices. Puede ser el mejor aquí en España, que te va a llegar otro, que te va a arrasar. Sí, feito este ano, bueno, despois da pandemia volveron australianos, volveron sudafricanos, bueno, sí. Italia, Australia, todos, Francia... Es otro nivel. No, Francia en absoluto. En Junior te voy a contar la experiencia. Estuvimos hasta el último día jugándonos con Italia, sí, el tercer puesto, y nos acabó remontando solo por la piscina. Fue una absoluta locura. Sí, recordamos ese campeonato que fueron varios días, estuvieron 2 semanas, una convivencia espectacular. Pudimos seguirlo un poquinho tamén desde a página da Federación Española. Bueno, vimos que foi unha experiencia inolvidable para vos. Esas cosas, evidentemente, claro, mola repetir, ¿no? Claro, es como una vez que lo pruebas, quieres más. Y es muy adictivo, es lo malo. Estamos vendo esta segunda serie do lanzamento de... Un comentarista, porque si nos ceñimos en los que queremos seguir, por así decirlo, en Australia está todo súper retransmitido, tienen comentaristas. Como si fuera fútbol, ¿no? Claro, es como el fútbol, ahí es como el fútbol, superestrellas. E no primeiro canal de televisión, bueno, algún día o Gallá chegaremos a eso, tamén algún día o Gallá cheguemos a que ese deporte olímpico. Esperemos que para Australia 2030, 32, non me acuerdo moi bien. 2032, vou a ver unha oportunidade aí, sempre contamos nestas retransmisións. Vamos ahora a ver primeiro esta final, Alex, despois contamos esa gran oportunidade que houve, estive a punto de ser o salvamento olímpico en Sydney 2000. Si ahora estamos así, si chega a ser olímpico daquela, non sei onde estaríamos agora. En todo caso, aí vemos esta segunda serie da final de corda. Vai lanzar primeiro Acuático Umia. Chegalle o Acuático Umia. Que bo lanzamento. E vai a ser ouro. Ouro para Umia. E prata para o Vila García. No, prata no, vamos a ver. Non dicen nada, dicen ouro para Umia. 20-12, fixo a pista 7, que eu creo que o salvamento ourense. Parece que el crono está fallando, sí, aí. Agora 16-79 para Umia, 20-13, polo tanto é bronce. Neste caso o Salvour. Plata vai a ser, aí vemos a Dani Naf, o de Moraña, grande. Grandísimo ouro para o Acuático Umia. Prata para Osada, que nadaba na serie anterior. E bronce para, en este caso, para o Salvour, que leva outra medalla despois do espectáculo que nos deu aí Eva Feijó. Alex, dice, a verdade que é un placer enorme sempre verte. Eu le veo a gran alegría hoxe a mañán que va a tirín aí. Pareceume raro, dicen, es él, es un pájaro, es un avión, en Salve Chacón. En todo caso, vamos a ir un momento a publicidade e eu, nada, agradecerche que sigas aquí, que sigas con ese espírito e seguimos falando durante a temporada, que nos iremos vendo en máis retransmisións. Sí, un placer, como siempre, Rubén. Nada, volvemos ahora en 30 segundos, 1 minuto, 2 minutos. Hasta ahora. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas.
tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro, Ourense. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Y lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro.
encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos, sus pistas. Aquí estamos de novo no campeonato galego junior absoluto de aguas pechadas. Vamos ahora coa entrega de medallas da proba 200 natación obstáculos junior absoluto. Van a entregar medallas Nuria Rodríguez, presidente da FESGA, Pablo Rodríguez, presidente do Club Sal, e Arturo Cougil, vicepresidente do Club Salvo. E aí vamos primeiro coa entrega de medallas do 200 absoluto feminino. O bronce foi para Paula Fariña do Umia. Aí vemos a prata Alba Gómez. E ouro merecidísimo cuns últimos 50 espectaculares Eva Feijó do Club Salvor, e como comentábamos, mundialista con España. Vemos a Paula Fariña, nadadora do Galaico, e que é a primeira temporada na que se anima a competir tamén en salvamento, con éxitos como este. 200 obstáculos, aí vemos, decíamos, entregan a Artur, vicepresidente do Club Salvar, Narteixo, Pablo Rodríguez, presidente do Sal, e Nuria Rodríguez, presidenta da Federación Galega de Salvamento e Socorrismo. Esta é a proba junior femenina. O bronce foi para Andrea Goimi do Sisca. Aí vemos o abrazo coa que foi prata Celia Lima do Umia. E ouro 2:30-12 Carolina Cascón do Club Salvamento Vila García. Entregan as medallas Nuria Rodríguez, presidente da FESGA, Pablo Rodríguez, presidente do Club Sal, e Artur Cougil, vicepresidente do Club Salvo. Ahora con entrega de medallas a proba 200 obstáculos masculina. Terceira posición para Iago Vicente o Vila García. Prata para o compañero de equipo Pedro Costa do Vila García. E ouro para Xoel Prado, Teijeiro Prado do Club Acuático Umia. Por certo, Iago e Pedro, deportistas juvenis, e Xoel, deportista junior. Os tres asaltando esta clasificación absoluta masculina, la prueba 200 obstáculos. Ahora con esa entrega de medallas a prueba 200 obstáculos junior masculino. Terceira praza para Joaquín Mouro, segunda praza prata para o seu irmán, que grandes os dous, Ricardo Mouro. E
campeón absoluto e tamén junior dende Lugo polo acuático Umia, Xoel Teijeiro Prado. Merecidísimas esas 3 medallas para os deportistas de Carballo e tamén neste caso para Xoel. Agora imos a prova de relevos que pudemos disfrutar aí un anaco. O bronce foi para o Club Sisca. Paula, Raquel, Andrea, Emile, André Iris. A prata para o Salvamento Arteixo. Nicole, Lola, Alba e Sara. E o ouro para o Club Acuático Umia. Inés, Lidia, Celia e Ainhoa Carracedo. Club Acuático Umia, David, o biches por aquí. Sí, por que aquí non está estamos notando otra bueno, neste caso, a ausencia de Antía García. Consigue gañar igualmente ese relevo absoluto, moito mérito. E por certo, a Antía, que lle enviamos un abrazo enorme, vemos que está preparando o Campeonato de España de natación, neste caso non pode estar este fin de semana con nós. Desechando volvela a ver por aquí. Sí, botámola moito de menos, agardámola moi pronto con este deporte que o foi todo para ela e, bueno, e que ela o foi todo. A primeira campeona do mundo de España naquela prova increíble 100 aletas en Australia 2018. E vamos agora coa entrega do 4x50 absoluto masculino. Terceira posición foi para o Sisca, Joaquín, Ricardo, Hugo e Javier. Vaya relevo, certo, relevo sin Colferay. E creo que está agardando. Prata merecidísima tamén para Acuático Umia. Joel, Manuel Vilar, Alex Piso e Miguel Fariña. E ouro para o Arteixo, Javier, André Martín e Alex Chacón. Que o tiñamos aquí, hai un anaco. Vaya relevazo aí, David. Ahora creo que nos escoitamos mellor, non? Sí, moito mellor. Ahora moito mellor. Hai un, bueno, barullo entre o ambiente, os instrumentos e tamén a música. É un acerto contar con música, con DJ, con narrador tamén para a xente que está aquí, non só para a xente que está na casa, e vemos ese relevazo. Fíxense todas esas persoas que están aí, porque nos van a dar ainda unha tarde de auténtico escándalo. E tamén toda a xornada de mañá, recordemos, ás 10 da mañá comenzará ese terceira xornada. Esa terceira xornada, sí, terceira xornada que vai empezar. Con que vai empezar aí, que non, eu non vexo nada xa. 200, eso é. O 200 super socorrista, o relevo combinado junior e o 100 combinada, o 100 arrastre e por último o 4x50 socorrista junior. Recordamosles que pola mañán só se disputan os relevos junior, pola tarde os absolutos. E aí vemos mentras ese relevo de corda. Terceiro foi Acuático Umia, Inés e Ainhoa. Segundas, en este caso Club Salvamento Arteixo
En primeira posición Maya Maya e Lara. Outras dúas que non nadan case nada. Neste caso fixeron unha execución case perfecta e levanse esa medalla para o Club Sada. Ciamente Lara a mañán vai nadar un montón de finais. Eu preguntaballe se iba a poñer o fast á tarde. Dixeme, creo que en obstáculos non, porque vou ir de relax, pero ao final aí a temos posta. Vamos vela ahora, vamos disfrutar con ela tamén desa final de Censoco. Pero antes diso, vamos a ver a última entrega de medallas das probas que vimos hasta ahora. Neste caso, relevo corda masculino. Dani e Pedro, Dani Vicente, Pedro Costa, vaya dous. Bronce para Vila García, a prata foi para o Sada, neste caso Iago e Roy, e aí está a Umia, dous veteranos. Dicíame que non creían aínda que fixera o mellor lanzamento da súa vida, Dani Andújar, sin duda. E vemos tamén a Dani Naf, noraboa para os 6. Unha medalla máis para o peto. Vemos tamén a Dani Vila, un dos responsables de que salga todo ben. Los que levan aí tamén a Queco, e vemos os dous responsables de dirección deportiva da FESGA. Pois bueno, son persoas que, para que todos vostedes poidan ver o que están vendo, pues levan semanas traballando, non? Levan con isto na cabeciña, xa non días, senón semanas. Moita organización. Que vamos a ir xa. Sí, estou vendo na outra parte preparadas as deportistas da proba censocorrista. Recorden, vamos a disfrutar da final B, final A. No medio, pues tamén se dirimen as medallas na categoría junior. Por suposto, as absolutas. Creo que nos dá tempo a ir a 30 segundos, así que vai ser corta, publicidade. Volvemos agora, así que non se vaya moi lonxe. Ata agora. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Volvemos, estamos en Ourense, Piscina Rosario Dueñas, Campeonato Galego Junior de Absoluto de Aguas Pechadas. Eu son Rubén Monteagudo, aquí teño comigo a David Lista. E vamos a disfrutar ahora dunha das probas para mí máis bonitas este deporte, como é o 100 metros socorrista. Deportistas socorristas teñen que nadar 50 metros con aletas, con floppy, enganchar o maniquí e volver con el clicado nos últimos 50 metros. Recordamos, estamos nunha piscina de 50, non hai esa posibilidad, David, de dar a volteo e respirar. O sea, aquí os últimos 50 metros son de turrar, como se di. De turrar, sí. Literalmente. Sí. Menos complicación no xesto técnico, porque non hai que dar ese viraxe. Sí. E intentar aguantar. Para aguantar, non levantar a cabeza. Prova, os últimos 15 metros. Sí,
Son os peores. Son os peores. Son, bueno, piscina de 50 nestes casos, pues a veces xoga malas pasadas, porque claro, faltan 20 metros, miras para diante, non ve a parede, e é complicado, pero vamos a ver uns duelos moi interesantes. Aquí está o mellor do salvamento galego, tanto en categoría feminina como en categoría masculina. Recorden, están pelexando os clubes por ser o mellor club de Galicia, tanto en categoría junior, en categoría absoluta, en a categoría conxunta e en absoluta. E David, eu creo aquí os récords galegos tamén andan heavies. Creo que neste caso vamos a poder ver ao actual recordman Gabri Colferai, que ten o récord junior e tamén o récord absoluto. O récord absoluto está en 55, estou vendo aquí, 84. E o récord junior que fixo en Riccione, unha auténtica locura o que fixo este rapaz de Carballo en Italia, a selección española tamén 55. O récord femenino, ese sí que creo, aí están vendo vostedes, ese 57-97 xa na pantalla, que é récord de España tamén, de unha tal Antía García Silva. O récord junior ten o Noelia Loureiro, 01-43, que des tamén con ese tempo. En todo caso, David, bueno, ese 57 é un tempo que eu creo que imos tardar en ver. Igual digo isto, gallá, me callan todas ahora e vexamos hoxe. Tardar en olvidar. Pero vai a ser difícil. Vamos mentes con esta final B. Esta era Sara Cortizo, dosada na 1. A veterana da estrada Ainhoa Carracedo, Club Acuático Umia, ya vemos pista 2. Bola 3. Acaba de ser cuarta en obstáculos. Volve a nada outra final. Polo Sisca, Paula Ferradas. Tamén ven de gañar esa medalla de prata junior en obstáculos e agora vai nadar esta final B Celia Lima polo Acuático Umia. Sara García do Sisca na 5, todas as deportistas que ven pisando moi forte, juvenil neste caso. Na pista 6 Aroa Suárez do Vila García. Aquí vimos ver a Paula Fariña, decíamos que conseguiu ser medallista absoluta en obstáculos e tamén consigue meterse nesta final. E outra medallista, neste caso ouro en obstáculos, que volve a repetir final, Carolina Cascón do Salvamento Vila García. Final B, puntos en xogo, 100 metros socorrista. Vemos a cada vez máis aletas italianas, aletas tochas, como le chamamos aquí, un pouco máis coloquialmente, esas aletas que viñeron a revolucionar este mundo do salvamento deportivo, esas aletas italianas que, bueno, son un avance evidente, tanto en tempos, en calidade. Esperamos que pronto tamén os sexan en prezo, porque ainda están uns prezos, bueno, un poquinho complicados para que poida acceder todo o mundo a elas. Evidentemente son aletas para deportistas, por suposto, como mínimo de categoría juvenil para arriba. Son aletas especiais. Vamos a ver esta final. Ese momento, David, de colocarse aí a momento de tensión, muitísima tensión, de que se comparte o floppy. Sí, de que non se vaya para un lado, para outro. Non é fácil saltar con tanto material. E arranca esta final B, 100 metros, socorrista. Vamos a maioría das deportistas bucear prácticamente por enriba de todo. Vemos a Paula que da dúas brazadas, volve a bucear.
Unha técnica que vemos últimamente a moitas deportistas. Aí vemos esa cámara subacuática xenial. E moi adiantada nesa pista. Nesa pista. Número 5, Sara García. Neste caso, perdón, estaba dicindo era Paula, era Sara. Nesa pista 5. Clicou rapidísimo. Tamén na 2 Ainhoa. E tamén na pista 8, neste caso Carolina Cascón. E agora os últimos metros, os últimos 30 metros de auténtica tortura, con un peso como é un maniquí cheo de auga. E vemos a Sara García nesa pista 5. Vai gañar a serie a Xuvenil do Sisca. E ollo que vai facer un tempo moi bo. Un 6.40. Segunda posición para Ainhoa, un 8.86. Terceira posición para Aroa Suárez, un 9.21. Repetimos. Primera posición para Sara García do Sisca, ya vemos. Un 6, tempazo para ser Xuvenil. Segunda posición para Ainhoa Carracedo do Umia, un 8.86. E terceira para Aroa Suárez, 9.21, a deportista Vila García. Cuarta posición chegou finalmente Celia Lima, un tempo de 1.12.32. Aí ven ustedes os tempos sobreimpresionados. E a mesma vamos xa a esa final a esa final na que, bueno, eu xa non sei que vou decir porque temos a 5 deportistas, iba a decir a 8 evidentemente, pero temos a 4 ou 5 deportistas que non che podería decir, David, ahora mesmo se me pides un ouro, unha prata, un bronce, non teño ni idea, porque vai nadar Andrea Goimil, a actual campeona junior de España nestas probas, vai nadar Lidia Boy, tamén conseguí 2 medallas en Valladolid, distancias cortas, vai nadar Lara López, que tamén acadaba medalla en 50 socorristas, tamén en aletas en Valladolid. E, por certo, tamén era terceira no Campeonato de España de Inverno aquí en Ourense. E que vai nadar Inés Barbeito, que non nos habla de nada, verdad? E é que vai nadar outra que non nos habla de nada, que é Noelia Loureiro. Non coñecemos tamén Ana Naval, Nerea Mayo, pero é que... e Carolina Baliño, pero que isto é unha final de moitos quilates. Señoras, señores, prepárense, séntense ou póñense de pé, vamos, que non estamos de pé xa, non estamos de pé. Estamos casi máis nerviosos todos os socorristas que os competidores. Moitas veces iso pasa. Imaginamos que na casa tamén estades vendo moitas, bueno, nais, pais, avós, aboas, amigos, familia, tamén estades nerviosos. É normal, pero recomendámosvos que disfrutéis con esta final. E vamos a ver, bueno, Noelia xa sabe que baixar do minuto, en censo corrista, Lara anda lle cerca, ese récord galego, ese récord de España de Antía, pues está quizáis un poquinho lonxe. O Gallá se pode acercar hoxe. E vamos polo CNS, pista 1, Carolina Baliño, aí a vemos. Na pista 2, Andrea Goimil, polo Sisca. Pola 3, Xuvenil primeiro ano, Lidia Boy a Grasar, Umia. Aí a temos pola 4, unha histórica deste deporte, Lara López Dosada. E se falamos de históricas, aquí temos a outra que foi medallista mundial naquel Junior 2014, Inés Barbeito. Falando de medallas en europeos, falando de selección española e falando do máis alto nivel, Noelia Loureiro. Do acuático la racha na 6. Na 7, a miña querida Ana Val do Umia. E na 8, tamén se colou Nerea Mayo
Por certo, temos a dúas junior, David, Andrea Goimil, Nerea Mayo, van pelexar ese campeonato. E temos, por certo, a dúas xuvenis de primeiro ano, moito mérito, Carolina do do CNS, e Lidia do Umia, que, bueno, nos van a dar uns duelos as próximas temporadas dignos de ver. Apostamos, David. Veremos a ver que vai salir de aquí. Que vai salir. Eu non quero apostar. Teño que apostar pola, bueno, non podo apostar polo Umia porque van 3, se non podo decir. Pero vou tirar pola casa, Aí queda. Non podo decir nada máis, vou tirar pola casa. Con permiso, por suposto, de Lara e de Noelia. Señoras e señores, Censo Corrista, Campeonato Galego, final A. Máximo silencio na piscina Rosario Dueñas. Ahora vai subir Noelia. E arranca esta final, 12 metros, socorrista absoluto feminino. Arranca con moita potencia, con moi bo buceo na pista 4. Lara López, que colle un poquinho de ventaxa. Lidia na pista 3, marcha en segundo lugar, con permiso de Noelia. Pero que todo que vai pasar, ten que pasar por este momento, David, por este momento do cliqueo. Vamos a ver en que... Bueno, pues Lara cliquea muy rápido, Noelia ten problemas, Lidia sale en segundo lugar, Noelia consigue darlle a volta e volve a cliquear e ollo a volta. Non se lle vai a escapar a Lara ese ouro, pero pelexa entre 5 deportistas pola prata. Vai a gañar Lara e ollo esa medalla de prata porque está entre Noelia, Dosal, Lidia, que lle costa acabar do acuático Umia. Vitoria, 1-0-1 para Lara, plata para Noelia e bronce para Lidia. Bravísimo, 1-0-1-0-7. Lara López, desde o principio hasta o final, dominadora da proba, fixo todo genial. Prata para Noelia, que soubo, bueno, Noelia fixo 1-0-3 con eses problemas que tivo aí, David, que, bueno, seguía a temer porque non puidera... Sí, non sei, timos problemas aí enganchando. Ainda así, ves o potencial de deportista. Espectacular, espectacular. Fixo unha remontada increíble e ollo porque bronce merecidísimo. Esa capacidade de resolución que tú... Sí, espectacular, acabou moi forte. Non se deixou levar, outro deportista neste caso diría, bueno, ala vai. Noelia remontou, pero ollo que decíamos, bronce para, neste caso, Lidia Boi, xuvenil de primeiro ano, con 1-0-3-99, que, bueno, a pesar de que lle costou un pouquiño os últimos metros, conseguiu gañar esa medalla de bronce. Por certo, gañou ya a Andrea Gomil, que solo a unha décima finalizou con 1-0-4-10. Vaya final, David. Lara, Noelia, Lidia e Andrea. Estou dicindo aí unha selección galega de un nivel espectacular, ¿no? Non vamos poñer a mão no lume porque... No, por suposto, pero por suposto, para que lle toque este ano ser o seleccionador os seleccionadores galegos, pues ten un problema, ahora mesmo. Un problema. Ten un problema, pero bendito problema. Para Lara López, que me decía antes que este ano pues estaba encontrando moi ben en piscina. Todo o mundo que coñece a Lara sabe que é unha grandísima deportista de praia, campeona de España actualmente de 90 sprint en Santander ano pasado. Bueno, campeona de España 1000 veces. É un currículum espectacular, pero que está moi fina en piscina.
a ver, non sei se o tempo de Lidia, non sei, se é unha dúbida que temos que consultar ahora cos compañeiros, se ese tempo de Lidia pode computar como récord juvenil, porque acaba de facer un 3, o récord anterior era un 6. Vamos a quiero preguntar antes de comentar nada, pero ese, en todo caso, ese un 3.99 de Lidia como juvenil, vamos a preguntar a los compañeros de la dirección deportiva si, bueno, si ese puede ser un récord, en todo caso, tempazo también. Muy buen tiempo para Lara, un 0-1, preparando ese campeonato de España, que ese Open, que será do 4 ao 7 de maio en Castellón. En todo caso, mientras consultamos ese posible récord juvenil, vamos a coa final B de Censoco. Este Rodrigo Rodríguez do Salvar, Martiño, Merlín, Mosquera do Acuaticumia na dúas. Pola 3, Miguel Sánchez Montaña do Umia. E o seu compañeiro Hugo Loureiro pola 4. Pola 5. Salvamento Ourense, Roy Naranjo Estevez. Pola 6, o veterano do Umia, Miguel Fariña Cairo, o de Moraña. Pola 7, defendendo as cores do Salvar, Óscar Cabrejo. E pola 8, o seu compañeiro Samuel Hipólito. Orden. Final B, C-Metro Socorrista, Campeonato Galego. Piscina Rosario Dueñas, Ourense, disfrutando un ano máis. E va moito xa desde que este deporte se asentou na nosa comunidade autónoma, disfrutando un ano máis do salvamento e socorrismo, botando ollo atrás. O primeiro campeonato galego celebrábase no ano 1996, quero recordar. O primeiro campeonato de pequenos no ano 97, xa choveu. E vamos alá con esta final B. Tras un compañero David foi a preguntar arranca esta final B do Censoco. Destacado nesa pista 3 Miguel Sánchez, tamén na pista 5 Roy Naranjo. Vamos a ver ese paso polo 50. Está por debaixo dos 25 segundos, 24-2 para Roy na pista 5. Cliqueo rapidísimo para o deportista de Ourense, tamén Miguel Sánchez, que vamos a ver si ten algún problema co maniquí, consigue endereitalo. Problema sigue de Miguel Fariña en esa pista 6, vaya pena, que magua. Y vamos a ver esta final B, tamén pola pista 2 aquí nesta parte inferior da pantalla, Martiño Merlín, que vai a gañar a serie, vai a gañar esta final B, o deportista juvenil do Umia,
Un 0-0-86, tempazo para Martiño. Un 1-77 para Roy Naranjo, segunda posición. Un 2-34 para Migui Sánchez Montaña. Victoria esta final B para o Acuático Umia. Vamos a ver, aí chega ahora, bueno, estamos vendo os tempos. Unha pena de Miguel Fariña na pista 6. Non conseguiu clicar ben. En todo caso, bueno, pois unha pena. Estas cosas pasan sobre todo nesta proba que ten ese momento crucial, esa proba que ten este momento do cliqueo. Vamos a ver, vamos a intentar confirmar despois, cando teñamos os resultados finais, ese posible récord galego juvenil de Lidia Boi. Decíamos antes que de conseguilo baixaría en 3 segundos, David, que, bueno, é unha auténtica brutalidade rebaixar un récord en 3 segundos. Bueno, si antes decíamos que a final do censo corrista femenino era unha final espectacular, vouche contar unha cousa, David. Un tal Alejandro Piso, un tal Joaquín Mouro, un tal Pablo Amado, outro tal Constantino Carballeda, un tal Iago Pérez, un tal Anxo López, e hai un que sí que me parece raro ese nome, que é un tal Gabriel Rodríguez Colferai. Non sei que lle dan a estes nenos. Non sei que van facer. Casa, pero menuda final, imos a disfrutar ahora. Temos a un dos mellores deportistas de todo o estado, a Gabriel Colferai, que ven de dar porque nos confirma ese récord galego de Lidia Boi, ahora sí confirmado, un 3.99, mellora en 3 segundos a anterior marca de Paula Goimil, que este ano é junior. Pois nada, Lidia, sempre digo que futuro Lidia xa é presente. Lidia, portento, que temos a sorte de ter no Umia. E agora, nesta final, David, home, apostar aquí. Gabriel, eu creo que está un paso, bueno, plasiño por diante, quizáis, non? Vino moi fino outro día en Valladolid nese campeonato de España. Foi campeón de España na categoría junior. Y vamos a ver si son capaces seus compañeiros de final. Por certo, aquí temos a 3 juniors. Vamos a comentaros ahora, son Joaquín, Gabriel Dosisca e tamén Iago. Vamos con esta final. Aí vemos. Pista 1, David Fraga, Colaracha. Pista 2, Alex Piso, Doumia. Serio, Alex, muy serio. Pista 3, Joaquín Mouro, Dosisca. ¿Cómo nos gusta ese apellido? Colferai, Rodríguez Colferai Gabriel, o Touro de Carballo, bonito en otras transmisiones. Na pista 5, Pablo Amado. Todos los mejores este deporte. Ahí está Tino Carballeda,
Salvamento a Estrada. Outro crack, tanto dentro como fora da auga. Iago Pérez, outros dos que levanos aí. E volve a meterse nunha final. Vai na pista 7. E aquí o vemos, sempre serio. Sempre impertérrito. Anxo López, outra final para él. Anxo do Laracha. Recordamos que é juvenil y consigue colarse en esta final. Ahí vemos a Iago Pérez. Bueno, veremos un récord galego. Veremos un récord galego por parte de algún deles. Está en 54-39. Ahí vemos esa imaxe muy bonita. Que dirán vostedes na casa, ¿qué está facendo? Está intentando poñer as aletas. É necesario botar un pouquiño de xabón, un pouquiño de vaselina, porque estas aletas italianas son un pouquiño máis duras. E costa bastante poñelas, costa bastante subir o pollete. E vamos a disfrutar desta final absoluta. Vexo seria Colferai. Eso quere decir seguramente cousas grandes, cousas bonitas. Vamos a verlo ahora. Fíxense no salto de Gabriel Rodríguez, que eleva adiante. Tamén na pista 5 Pablo Amado. Estos deportistas que van buceando e que elevan diante o flop, e iso é absolutamente complicadísimo. Eu canso-me só de velo. Van bucear os 50 metros. Moi destacado o deportista Carballo. Ustedes van a ver ahora. Vai a tocar en 22-0. Moi rápido tamén Pablo Amado. Bueno, está facendo todo moi ben Gabri Colferai, pero ollo porque Alex Piso na pista 2 vai plantarlle cara Alex Piso, e tamén lle vai plantar cara Joaquín Mouro. Acaba fortísimo Colferai, ouro, 55-9, 56-22. Prata para Alex Piso, merecidísima, e 57-1 para... ¿Qué está dicindo? Pero que tempo fixen, mi madriña. Joaquín Mouro eleva as mans á cabeza e odiamos. Grande, Gabri. 55-98. Volve a facer 55 segundos. O deportista de Carballo. 56-22. Eu que me corrixan na casa, pero creo que tamén é a mellor marca da vida de Alex Piso. O traballo sempre dá resultados. Neste caso é moi merecido. E bueno, levantaba as mans a cabeza o Joaquín Mouro. Decía, pero eu fixen 57-19. Correcto. 57-19, bronce. E vamos a ver quen quedou na cuarta posición, que foi neste caso Iago Pérez, con 57-7 tamén. Bueno, David, final dominada por Gabri. Tiñamos aquí un cabalo ganador. Tiñamos un cabalo ganador, pero en todo caso, ollo, porque Alex rematou con moitísima forza. Eu non sei, moi ben peleado. A ver se falamos despois con Gabri mañán, preguntaré desde Ibar roto, de verdad, ou Ibar deixándote ir. Porque eu creo que estes últimos metros chegaches con medo. Creo que se lle fixeron un pouquiño largos a Gabri Colferai. Son moitas probas. En todo caso, ouro merecidísimo. Ouro merecidísimo para Colferai, prata para Alex Piso e bronce para Joaquín, é dicir, ouro para Osisca, prata para Umia, bronce para Osisca. Os clubes que xa pois poñen todas as súas credenciais neste campeonato galego, así como Salvar. E nos imos ir un momentiño de nova publicidade e volvemos nada, en un par de minutos coa última final da mañán, sí, da mañán estuvo eu, da tarde, 50 rescate.
e con ese 4.25 arrastre con entrega de medallas. Ata agora. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Y lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador.
Non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Caminar, Alicia. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para Hola de nuevo desde Ourense. Hola de nuevo desde este campeonato junior absoluto. Vamos a ir con la última prueba, con la última final de la tarde. Ese 50 metros rescate a final de velocidad. Final rápida. Tenemos que ir a publicidad por ese cambio de... Por ese cambio de crono electrónico. Y bueno, y ahora aquí conmigo a un dos mellores, a un dos míticos, a un dos grandes adestradores de este deporte que me acaba de sorprender, por cierto, porque tenemos aquí a David Orjeira, histórico, adestrador do Sada, tamén desa selección española que falamos tanto hoxe ali en Italia, e agora técnico de categorías inferiores do Sisca,
de praia. David, como estás? Hola, ¿qué tal, Rubén? Pues moi ben, moi ben. E que tal? Bueno, eu encantado de verte e tamén sorprendido porque dixeras que ibas tomar un descanso. Eu xa sabía que non era... xa sabía. Dame un segundo, David, que vamos a nomear esta final rápidamente. E ahora falamos, aí víamos a Inés Barbeito do Umia na pista 1. Falando de medallas mundiais, a primeira... Nunca olvidaremos esa medalla de Inés. Na pista 2 vai nadar Ainhoa Carracedo. Na 3... Carolina Cascón, que volve a nadar outra final despois de gañar esa final junior do 200 obstáculos. Na pista 4, Carolina Baliño, deportista do CNS con moitísima proxección, por certo, juvenil de primeiro ano, 2008. Paula Fariña do acuático Umia, outra final para ela, terceira final. Paula, que foi medallista en obstáculo, decíamos. Na pista 6 vai nadar Sara García, de novo outra final para ela. Tamén na pista 7 e 8, pistas do acuático Laracha, Nerea Mayo era esta deportista. E agora imos ver a Lucía Añón do Laracha. David, dicíamos que eu xa sabía que alguén como a ti, que leva o salvamento tan dentro, pois iba a costar estar así un pouco, bueno, fora, é decir, un poquinho máis, digamos, fora do foco. Volviches, bueno, que pasou aí? Pois nada, pois sí que necesitaba un descanso, estaba un pouco queimado, todo o tema de, bueno, familia, todo eso. Pero, bueno, cando volvín a traballar na piscina notaba que me faltaba algo. Tuve a suerte de que chegou unha oferta do Sisca e aquí estou. Sí, señor. Bravo ao Sisca porque... Dende logo, David Orjeira sabe algo desto. Y vamos a ver esta final B de 50 metros. Rescate absoluto femenino, David. Hai que baixar a eses, creo que de 2 metros case. Mais ou menos, sí, 2 metros para poder chegar con soltura a cabeza e ter unha boa salida. Sí, complicadísimo porque son 2 metros, o maniquí pesa moitísimo. E vamos a ver esta última parte destacada nesa pista 3. Carolina Cascón do Vila García, tamén remonta posicións para a pista 5, Paula Fariña. Vai ser unha final de photo finish. Vamos a ver se consiguen mellorar os tempos da mañá e gaña a serie. Pois pola pista 8 colouse, non estábamos vendo. Lucía Añón, 41.89. Pista 2, Nerea Mayo. Estábamos fixándonos sobre todo nas pistas centrais. É difícil abarcar aquí a 8 pistas. E gañaba esa serie Lucía Añón, 41.89, gañou a final B, segunda posición, 42.28, Nerea Mayo é terceira, na pista 5, Paula Fariña do Umia, 42.43, cuarta posición para Inés Barbeito, que mellora esos 43 que fixera a mañá. E vamos xa, bueno, esta final casi non se pode nin comentar, é dificilísimo, son 40 segundos, agora menos seguramente. No récord galego está complicadísimo. Récord que é outra historia, non? É outra historia por parte da Antía. 34-23 feito en Castellón no ano 2021, que ata o momento tamén é récord de España. Bueno, unha marca que evidentemente, David, moi complicada de conseguir aquí por calquera. Porque é unha piscina, pois decíamos, profundidade, non? Piscina profunda, despois vai depender moito do entrenado que este a xente. Hai que pensar que, bueno, unha primeira toma de contacto con unha competición importante, ainda quedaría en piscina larga, ainda quedaría o Campeonato de España. Hai moita xente que ten a preparación posta para ese campeonato e ao mellor, pois, obviamente, vas chegar ben, pero non quizás o 100% das túas posibilidades. Bueno, evidentemente, con tantos campeonatos na temporada, David,
Ahora o comentamos, é complicado sempre, bueno, hai que centrar moitos obxectivos, é complicado ter aos deportistas nese pico de forma. Deixame dame un segundo porque quero presentar esta final. E esa sonrisa eterna era Lara López. David a coñece perfectamente a deportista pasada. Aí vai a Celia Lima, deportista especialista en praia e que está nadando moitísimo este ano. Esa Dunia que se cola nesta final A. Ollo a esa pista 3, outra final máis para Paula Ferradas, deportista juvenil do Sisca. Na 4, segunda final para Alba Gómez Mesías polo Salvar. A deportista de aquí vamos ver un nado seguramente descomunal. Ollo a esa pista 5, outra deportista do Sisca, Andrea Goimil. Outra deportista multimedallista galega española. Oye esta final, David, porque na pista 6 vai nadar Eva, campeona galega de 200 obstáculos. Hai unha hora 2:15. Aí a vemos outra final tamén para a miña querida Naval do acuático Umia, sempre entre as mellores. E ollo, porque, bueno, non é a pista máis habitual para vela, pero vai nadar outra final Noelia Loureiro nesa pista 8, moi pendentes de todas as pistas, pero é que Lara vai nadar na 1 e Noelia na 8, non recordo velas. Non recordo velas nunha final nesas pistas, non? Nin tan lonxe, nin tan nas beiras. Bueno, final abertísima, David. Si tiveras que decirme un pronóstico así rapidísimamente, que me dirías? Moi complicado, non me vou atrever a mollarme nesta ocasión. É complicadísimo. En todo caso, vamos a disfrutar esta final. Saída rápida. E vamos a ver. Sai con moitísima potencia. Na pista 6, Eva Feijó, como era de prever. Aí vemos esa cámara acuática. Recollidas moi boas. E ahora a remolcar un poquinho adiantada na pista 6 Eva, pero que na pista 4 remonta posicións Alba Gómez, pelexa encarnizadísima polo bronce tamén na pista 8 con Noelia. Vai gañar Eva. Noelia vai meter a man. Sí, vai gañar Eva, vai gañar Alba. Eu creo que Alba, campeona galega, Alba Gómez, 37-55, moi bo tempo. Segunda posición para Eva Gómez, Eva Feijó Gómez, 38-5. E bronce, sí señor, meteu a man outra vez Noelia Loureiro, 38-70. Nesos detalles ves a experiencia dos deportistas. A hora de chegar, se chega a ter o mellor un pouquiño máis de margen Eva, tamén fai moi ben ese tipo de cousas. Algúnas das medallas do Mundial debese a esa chegada a súa parede. Sí. Noelia sabe de que vai isto. Iba na pista 8, avisámoslo a todas e a todos. E bueno, moi razonables eses tempos, David, tendo en conta tamén que levan semifinais, finais, sí, claro, relevos, etcétera. Esses campeonatos son campeonatos de fondo, verdad? Sí, a verdade que sí. Aparte eso, como falábamos antes, un campeonato de España ti vas moito máis pola túa proba, quizás. En este, pois, os clubs, ou polo menos eu sempre pensei así, teñen que optar máis polo campeonato e non quizás tanto polas individualidades, que vai quedar relegado máis para o campeonato de España ou europeo, se ten esa sorte de poder ir convocado ou co teu club, claro. Pois vamos agora coas finais masculinas, última final da tarde individual, despois quedará ese mítico relevo de 4.25 arrastre, un dos relevos estrela deste deporte. Un dos relevos máis bonitos, sobre todo nesta piscina, que con eses cambios no medio. Os cambios no medio danlle moita salsa. O remolque, claro, é unha das técnicas máis específicas que temos no noso deporte, polo tanto o seu relevo é moi espectacular, é moi bonito de ver. Moi bonito de ver. Decíamos, vostedes xa nesa parte superior dereita da pantalla, ese récord galego en piscina de 50, está en 31.07.
neste caso sigue sendo o récord mítico de Marcos García Soto. Entonces, seguramente a moitos lle sonará, nadador histórico, quizás o mellor nadador da historia de Galicia, que durante algunhas temporadas tamén se animou a probar neste deporte e ten ese récord bestial. Vamos coa final B masculina. Acabamos de ver agora Álvaro Hidalgo do Laracha, na dúas Gabri Marín, o deportista do CNS. Damos un saúdo a toda a súa familia e toda a xente da estrada. Outra final para Joaquín Mouro, que antes David levaba as mans na cabeza dicindo eu fixen 57. Pode ser, sí. Pode ser un duro rival, teno na casa para Gabriel, que leva unha temporada magnífica, pero bueno, parece ser que ten na casa o seu peor rival. Sí. Na pista 4, veíamos a Iago Vicente, este Alex Piso, que tamén fixo mellor tempo da súa vida antes no Censoco. Este Tino Carballeda, comentoume que estaba enfadado con ese socorrista que non lle saíra nada ben. Moito ánimo ahora, Tino, vamos. Na pista 7, Javier Mayo, ollo CNS, que meteu a 3 deportistas nesta final B. Era 8, aplausos na grada. Un crack, aí vemos. Puro espectáculo, fora, dentro. Tío, un cantador. Y Alex Chacón, non hai nada máis que decir. Alejandro Chacón, este ano competindo polo salvamento Arteixo. Vamos a dar esta final B. Recordamos ese récord galego absolutamente estratosférico, moi complicado, que vexamos hoxe acercarse. Bueno, non digo nada, porque vuelve a nadar un tal Javier Balsa. Pero vamos primero con esta final B. Vamos a ver entre Thiago, Alex Piso, pistas centrais, mellores tempos acreditados para esta final. Vemos que baixan todos xusto na cabeza do, digamos, na parte inferior do maniquí. Do maniquí, na tapa de abaixo, digamos. Sí. máis ou menos eso, o falábamos antes, un metriño ou así da cabeza para que despois a extracción do muñeco, a posta na superficie sexa o máis rápida posible. A final apretadísimo, vai gañar Iago Vicente, 35-3, colouse na pista 1, coa segunda posición 35-35 Álvaro Hidalgo, Junior do Laracha, e a terceira posición foi para Tino Carballeda, 36-0, cuarta para Alex Piso, 36-3, Tino que iba vendo ese remolque de Alex, conseguiu ao final pasarlle, proba absolutamente explosiva, David, sí. O que non quere decir que non haxa que nadar metros e remolcar moito, tener moitos remolques para... Sí, bueno. Claro, ainda que eso é unha cousa que suelen pensar moitos deportistas de, bueno, vou facer a proba corta, que é máis fácil de facer, sí. Pero bueno, todo o contrario, porque unha proba tan explosiva como esta, estamos vendo que vais a decidir en moi poquinhos detalles. Antes falábamos de que Noelia metía a man nesa última brazada, sí. Que valía un bronce, agora, por exemplo, pois baixar o muñeco un pouco cedo demais ou baixar ben, pero que o pé non quede ben apoiado no suelo e resbalar, pois vai significar subir unhas décimas que a postre pois vai ser unha diferencia moi grande entre os primeiros postos e os postos do medio. Despois tamén, pois eso, todo o tema dos detalles, hai nos que ter tan traballados que, ainda que o volumen de traballo non sexa tan alto como para outras probas, como 200 supersocorrista, por exemplo, pois sí que vai haber moito traballo, porque hai moitos detalles que limar, Entre eles, claro, a propia técnica do nado. Vamos a ver unha final de moitísimos quilates. Recordamoslle, señores, estamos no Campeonato Galego Junior Absoluto 2023 na piscina Rosario Dueñas, unha cidade tan fermosa como é Ourense e que sempre nos acolle tan ben a familia do Salvamento Galego, tamén a que se veu ben celebrar hai uns meses un
Campeonato de España de inverno, que seguramente volverá a coller moitos máis campeonatos de España. E dicíamos antes, David, ese récord galego é imposible. Home, eu vendo a Javi Balsa como vexo o último mes, nun estado de forma que ten, Javi... por respeto do resto, por suposto, todos os demais. Sí, pero bueno, se hai algún quizás destacado, sexa Javi, creo que se alguén pode acercarse ou incluso chegar a batir vai ser el. Non sei se será desta vez, pero bueno, que ten moitas papeletas de facelo, creo que todos o temos bastante claro. Víamos antes a Martín Viña ao salvar, este era Daniel Vicente do Vila García, ven na pista 2. David Fraga Rodríguez do Laracha, pista 3. Ollo con este rapaz, ollo con Ricardo Mouro, que vai nadar na pista 4, é rapidísimo tamén esta proba. Falábamos de Javi Balsa, aí o vemos, moi serio, un objetivo claro esta temporada, contábame que ir a selección española junior, vai polo bo camiño, o Gallá. Y tenemos a Xoel Teijeiro, campeón absoluto de los obstáculos, otra final para él. Gabri Colferay, pista 7, me comentou que lle costou un pouquiño ese censo corrista. Evidentemente gañou, pero bueno, aí arrastra algún problema físico e a ver si pode ir a tope nesta proba. En a pista 8, outra final máis para Pablo Amado Villar, que falamos sempre das pistas centrais, pero é que Pablo está aí en todas as finais. Dime algo, David. Dime que vamos ver un récord galego aquí. Ojalá que o vexamos, eu alegraríame moito por Javi, ou por Ricardo, ou que o queira batir. Falamos... Deixamos ya que yo queira. Falo de Javi por ocupar esa posición de favorito. Claro, favorito, sin duda. Pero claro, alegraríame por calquera deles. Esta final. Arranca final, 2.50 rescate. Arranca con moitísima forza Javi Balsa, non respira absolutamente nada. Baixa rapidísimo. Y ahora remolcar, se ha destacado, pero ollo a Xoel, la pista 6 que remolca muy fuerte Xoel Teijeiro do Umia. Pero esto no se lleva a escapar a Javi, ¿eh? Ten pinta de que no. Está controlando tamén a seu rival. Esto non se va a escapar a Javi. E vamos ver o tempo. 32-29, campeón galego Javier Balsa. 33-87, subcampeón galego David Fraga do Laracha. E bronce foi para Ricardo Mouro, cuarta posición. Falamos, por suposto, sempre da categoría absoluta. Para Xoel Teijeiro, 35-08. Xoel, parece que tivo algún problemiña aí na segunda parte do remolque. Xoel, que decíamos nadador, gran nadador, está probando tamén este deporte. Bueno, está probando, está disfrutando moitísimo. Bendita prova, non? E xa digo, cando colla o maniquí un pouco máis, vai a estar aí. Sí, sí. Pero é que o de Javier Balsa é impresionante, David, fixo todo perfecto. Eu diría que sí, fixo todo ben. Habría que falar co seu entrenador. Ele estará enfadado porque ele quería un 31, son 6, xa te digo ahora mismo. Seguro que sí. Cando vexa subir se lle vou dicir que vai poñer cara de no. Vai poñer cara de non me gustou cara moito. De, non quero 32, quero 31, pero ollo. Facer 32 nesta piscina é un marcón. É un marcón. Sí, porque eso é unha piscina profunda. Ten fama de ser lenta. Sí. Pero bueno, aquí vieronse moitos récords galegos, algún récord de España. Daquela, bueno, ao final é cuestión de telo traballado, se podes ao mellor mollarte nesta piscina o día antes do campeonato, vai te axudar a nadar as túas probas con moita maior seguridade. Sí, decíamos, estará algo enfadado porque ese récord galego junior estaba en 32-03, que o tiña o mesmo Javi Balsa, antivo e cerquísima. Na piscina de Tenerife feito ese récord o ano pasado, ese Open de Tenerife, en maio de 2022. Bueno,
anda aí, ten marxe daqui a Castellón. Claro. Ten marxe para baixar ese 32 e acercarse ao 31 e seguir pelexando pues, o gallá, decíamos, o de Arteixo que poida chegar a esa selección española junior que David, ti sabes seguro máis que a min, vai ser unha, estuve no pasado, vai ser unha selección complicadísima a quen lle toque, en este caso a Pedi. Sí. Vai ser, é un marrón, non? É un marronazo porque hai un nivelazo junior en todas as categorías, pero que na categoría junior este ano é unha locura o nivel que hai. Hai moito nivel, o seleccionador tende a pensar no grupo en conxunto, buscar o mellor para a selección. Despois, claro, aí xa van a entrar as valoracións dos técnicos, de outros deportistas, e claro, nunca vai estar a gusto de todos. Pero, bueno, alguén como Javi, se consigue entrar, vai ser, seguro que por méritos propios se vai cubrir unha gran cantidad de probas que, bueno, é unha das cousas que prima a hora da selección. Iso gallá, e vamos xa con esta última proba da tarde. Recorden, non se vayan, porque despois teremos a entrega de medallas. E agora vamos con esta final absoluta femenina. Van a dar pola pista 1 o Laracha, pola pista 2 o CNS, pola 3 Salvamerto Arteixo, pola 4 o Club Acuático Umia, pola 5 o Sada, Salvamento Sasa. Na 6 o Sisca, sempre favoritas tamén, sempre na pelexa. Na pista 7 o Club Salvamento Vila García, outro moi bo equipo feminino. E na pista 8 o Club Salvamento Coruña Corsal. David, que bonito, decíamos antes con lista. Que bonito ver unha final con 8 calles, con 8 clubes. Que nivel temos en Galicia, eh? Temos moita sorte de poder ter este nivel. Bueno, gallá o coidemos moito, isto non sexa algo de un par de anos, que, bueno, a vista está que non, de todos os resultados que están acadando os deportistas. Nada, esperemos, pois eso, seguir así moito tempo. Fai iso silencio na piscina, Rosario Dueñas. Teñen que entrar todavía as deportistas que van a facer esa segunda e última posta. Van a ver vostedes, xa puderon velo a mañá no relevo junior, eses cambios. Ahora falamos rápidamente cantos metros aí no medio, que se pode facer, que non. Pero David, non te estás mollando nada, quero que te molles agora. Vendo que estás vendo, non vendo por tempos, nin vendo por posicións. Antes no relevo de obstáculos vimos 3 claras dominadoras, Arteixo, Umia, Sisca. Vamos a ver si se repite a historia. Eu creo que sí, que son clubes que chegan moi fortes. Pero ollo tamén ao Laracha, que volve ir na pista 1. Sí, a Noelia, vamos a ver. Y arranca desde este caso, desde otra parte da piscina. Arranca con moitísima forza o Sisca na pista 6. Moi destacado ese primeiro relevo, pero aquí non está nada decidido porque é un momento moi importante este cambio. Estos cambios, bo cambio tamén do Umia, bo cambio do Salvar. Ten problemas o Osada, tiña problemas o Osada. Precisamente era o que iba a dicir eu agora, que no cambio que intentar co muñeco non quede frenado. Foi un poquinho que lles pasou a elas agora. Sí, excepto ese cambio, sempre algunha das representantes ten que estar en contacto con Maniquí. Sí. Moi bo relevo ata o momento do Sisca. Tamén moi bo cambio do Umia, que se coloca en segunda posición. Terceira posición, van a pelexar o Sada e o Arteixo. Vai estar esto complicadísimo, porque está Umia pillando Sisca. Vaya papeleta final, vaya papeleta. Muy buen cambio de Umia, muy buen cambio de Sisca. Qué cambios, qué cambios. Y ollo, porque na pista 1 aquí abaixo, todo non están vendo vostedes, pero vai unha tal Noelia Loureiro,
Pelexa ata o final entre o Sisca e o Umia. O ouro vai ser para o Sisca, a prata vai ser para o Umia e ollo o bronce. Vamos a ver para quen cae. Ouro, Sisca, prata, Umia e bronce Arteixo. Uf. Sí. Faltoulle 3 décimas. Faltoulle 3 décimas, pois vamos a ver porque aquí hai que agardar. Estou vendo os árbitros falar. Ahora chega tamén Bravo o Corsal, un 33-4, por certo, oficiosamente récord galego. Está en un 34-4, digo oficiosamente porque temos que esperar hasta o final. Aquí hai moito silencio na grada, todo o mundo sabe que pode haber algunhas calificacións, algúns cambios. Generalmente as descalificacións vai as vamos vernos. Están falando os árbitros, aí o vemos. Non me gusta iso. Gusta moito ver a Carlos e a Javi, pero están falando eso. Se fala que se falan non é bo. Se falan non é bo. No. Se falan non é bo. Están falando. Ai, onde vai ir? Vai a ir a pista 2. Creo que descalifican ao CNS. Sí, parece ser que algo pasou aí. En todo caso, se non altera os 3 primeiros postos. Ouro, recordamos, para o Sisca, que pelexado. Récord galego oficioso, un 33-4. Prata para o Aquático Umia, tamén moi merecida, un 34-24. E bronce para o Arteixo, que nun gran relevo final, pelexando contra toda unha campiona de España, campiona de Europa como é Noelia. Polo sal, pois conseguiu o Arteixo arrebatar e acabar un novo bronce. Seguimos igual, David. Sí. Arteixo, Umia, Sisca, Umia, Arteixo. E eu creo que vai andar por aí a clasificación tamén esta categoría, non? Eu creo que sí, porque, bueno, son os clubs que demostraron máis músculo, como se suele decir, nestas xornadas previas. Queda moito, digo isto ahora, queda mañán. É moito decir, sábado pola tarde, cando queda todo o domingo aínda, veuse moitísimas veces, sufrín moitísimas veces, clubes que parecía que non iban a facer nada, métense na pomada, clubes que parecía que tiñan dominado, se vai escapando pouco a pouco, punto a punto. Moitas veces son dinámicas, pero bueno, se os deportistas están enchufados é complicado que esa dinámica cambie, pero bueno, falta moito campeonato, como ben dis Rubén. Vamos a verlo, sí, hai tendencias, en todo caso. Vamos con esta final na pista 1, na do Vila García, na 2 o Laracha, na 3 o Salvar, na 4 o Sisca, na 5 o Umia, na 6 o CNS, e na 8 o Sada. Pois vamos a ver. Parte con mellor tempo Sisca, Club de Carballo. Ten un relevo absolutamente espectacular. Sí. Vamos a ver, aquí xógase, non se xoga solo na potencia, na velocidade dos deportistas, que tamén, senón neses cambios, neses apoios, tamén nos cambios da parede que veíamos antes. É importante a persoa que ven de remolcar, pois conseguir botarlle unha manciña. Polo menos axudarlle co muñeco, non se afunda tanto, e levar o muñeco en posición de remolque. Impulsar un pouquiño, digamos. Claro, sí, esa primeira axuda, ainda que non sexa un empuxón como tal, o feito de facer que o muñeco vaya flotando esos primeiros metros axuda moito a arrancada do deportista que estaba na parede, que sempre é un momento complicado. Se ese deportista non ten unha boa potencia a hora de despegarse da parede, pois pódese ver lastrado o remolque, sin embargo, ca axuda do compañeiro, pois a velocidade vai ser moito maior. Os relevos tamén se entrenan, David. Non é un mito, verdad? É unha realidade. No, e aparte, un relevo como este que os cambios do medio van a ser determinantes para a posición final. Se cadra os cambios na parede, na que saian un poquinho peor, se a axuda posterior é boa, pois quizás non se note tanto un erro de algún dos deportistas. Aquí ao lado
o adestrador do Sal, Gran Borja. Estaban as últimas indicacións, eu creo que entrou o micro. Pero eso tamén é bonito este deporte. Vamos alá ca última final. 4x25 arrastre masculino. Pistas centrais. Umia e Sisca nesa pista 4, pero ollo tamén o relevazo que acaba de facer Tino polo CNS. Entrega moi rápido Umia o cambio. Do Salvar tamén. Sí, ollo tamén o Arteixo na pista 3. O Sal na pista 2 e tamén na pista 8 Sada, final de 5 e 6. É unha locura. Van moi pegados, vai moi pouquiño tempo de final. A ver agora se consiguen facer cambios fluidos. Moi bo cambio do Sisca que colle esa ventaxa que vai ser difícil que se lle escape. E para a Prata, David, están pelexando 4 clubes. Sí. Salvar, Sal, Umia e CNS. A ver ese cambio que lle costa un pouquiño. Sisca, cando fixo Sal, un cambio espectacular. Último relevo. Tuveron un pequeno problema no remolque o Sisca, no ese último cambio. Ollo a esa, ollo esta final, David, que vai gañar o Sisca, pero que vai quedar segundo. Vai gañar o Sisca, ouro Sisca e Prata. Prata para o Salvar. Plata para o Salvar. Un 18-6. Por certo, pode ser novo récord galego. Pode ser novo récord galego. Sí, vamos a decir, sempre temos que decir. Este rapaz está en unha forma increíble. A verdad que... Aí o vemos. Un 18-66 do Sisca. Un 19-93 do Salvar nunha final de escándalo. Non sabía ni o que decir xa, David. Sobraban as palabras, o espectáculo estaba na piscina. E ollo porque o bronce estivo en 3 centésimas. Sí. Un 19-96 para o Sal, que fixo unha última aposta, último cambio maravilloso. Brutal. Que o acercou segurísimo. Sí. Aí está tal. Umia queda finalmente no cuarto posto, tamén cun moi bo tempo, un 20-44. E ollo porque falamos oficiosamente de 2 récords galegos. Vamos a contárvolo en nada. Vamos a irnos agora 2 minutiños e volvemos David Zorgeira e un servidor Rubén Monteagudo con todos vos e contamos vos estes récords e as últimas medallas. Ata agora. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos, sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua.
nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te
roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Volvemos a este campeonato galego Junior Absoluto de Aguas Pechadas. Estamos coa entrega de medallas que van a facer agora José Manuel Paredes, presidente do Salvou, Aníbal Pereira, asesor da Alcaldía de Ourense, Carlos Bericat, delegado de Deportes da Xunta de Galicia, e Noé Rodríguez, presidenta da Pesca. Vamos ver a entrega de medallas do Censo Corrista, do 50 Riscate, e tamén do relevo 425 arrastre. As probas que puxeron afónico xa, David, a emoción. Bueno, ahora daste conta de por que me puña afónico, non? Non é só pola emoción, sino que aquí hai que gritar. Aquí hai que gritar moitísimo porque hai un ruido espectacular desde a grada e para escoitarnos, e que temos aquí uns cascos, temos que gritar. É complicado escoitarse. Estamos aquí a grito partido. Recordade que mañán o Campeonato Galego continúa ás 10 da mañá, conexión en directo de novo. Tedes que ir á página de YouTube, buscar a Pesca e enlazar coa sesión de mañán. Recordade, non é a mesma sesión, sempre hai, digamos, 4 sesiones diferentes de YouTube. Buscada de mañán ás 10 e poderedes ver as series do 200 Super Soco, da 100 combinada e 100 aletas, e tamén o relevo de tubo e o relevo mixto. Neste caso os relevos van ser junior pola mañá. A min xa me acabo de cansar solo de decir Super Soco, combi e aletas. É posible que, bueno, posible non, sei que hai varios deportistas que van a facer as 3 probas. É unha locura. Son unhas probas moi duras. Deportista que faga todo, pois mañá sí que ten un maratón. Vai ser complicado rendir o 100% en todas elas. O mellor de cara ás finales pode que haxa algún descarte. O que xa dixen non suele ser habitual, porque se pretendes loitar polo mellor posto do teu club, calquer punto que poidas arañar vai ser moi importante. E non é o mismo pois verte nunha salida ao lado de alguén que o mellor non conoces ou coincidiches con el algúns anos que con referentes. Sin duda, vemos aí mentras esta primeira entrega de medallas. Censo Corrista Absoluto Femenino, Aroa Suárez, bronce, Polo Vila García, Nerea Mayo, Dolaracha, prata e ouro, un máis para Andrea Goimil Liñares, 2-6-1, 0-4-10. E agora vamos con esa entrega absoluta. Decíamoslo antes, récord juvenil, o que facía esta tarde Lidia, que baixaba en 3 segundos o récord anterior. En 3 segundos fixo 1:03.99. Lidia, bronce, prata foi para Noelia Loureiro. Qué bonito seguir vendo a Noelia nas piscinas. E qué bonito tamén seguir vendo máis forte que nunca a Lara López Fernández. Ouro, Club Salvamento Sada. Entregan as medallas José Manuel Paredes, presidente do Salvou, Aníbal Pereira, asesor da Alcaldía do Concello de Ourense, Carlos Bericat, delegado de Deportes da Xunta, e Noé Rodríguez, presidente da Pesca. Aí vemos 3 sorrisos. Sí, seguro que está moi cómoda xuntas no podium. Sí.
conoces será a última vez que veremos este podio. ¿Qué? Non será a última vez que veremos este podio. Espero que tardemos moitos anos en seguir vendo este podium. O orden vai ser o de menos, pero son tres grandes deportistas e nada, que quedamos sin, eu polo menos quedo sin palabras ante a trayectoria e a proxección desas tres deportistas que acabamos de ver. Sin duda, esta é a entrega do censo corrista masculino. Bronce para Iago Pérez, prata para Joaquín Mouro e ouro para o Touro de Carballo. Un dos máis grandes, un dos mellores deportistas da historia de Galicia, xa podemos decir. Ese Gabriel Rodríguez Colferay, 55-98. Gabriel Colferay, que volverá a subir agora na categoría absoluta. Recordamos, esta era a entrega de medallas da categoría junior. Y van a repetir. Repite la categoría absoluta Joaquín Mouro con esos 57-19. Que le va más a cabeza. Alex Tiso, Club Acuático Umia, grande Alex. Prata merecidísima, mellor marca persoal, 56-23. O traballo sempre dá resultados. Y decíamos, 55-98. Non era o seu mellor día. Comentábame antes que tiña algúns problemas físicos, pero fixo 55-98. Y é campeón galego absoluto, Gabriel Rodríguez Colferay. Tamén pode ser que neste podium, igual que falábamos a nivel nacional, o nivel dos juniors sigue sendo tamén aquí en Galicia moi alto, vendo a dous deportistas junior metidos entre os tres mellores absolutos desta prova. Sí. Sin dudas, xeracións veñen mellorando. Quizáis, ese é un debate para outro día. Quizáis botamos en falta ou temos que seguir intentando. Ahora o comento, déxame nomear esta entrega de medallas 50 remolque absoluto femenino. O bronce foi Nerea Mayo. A prata, aí vemos a Celia Lima do Umia, Nerea Mayo do Sal, con 39-75. Andrea Goimil, campeona galega junior. Tía David, bueno, igual temos aí, se cadra, moitas cosas pendentes a familia do Salvamento Galego. Quizáis unha, seguir intentando que os deportistas senior, os deportistas que están en esa idade de universidade, 18, 20, 22, sigan intentando, tendo ilusión, tendo interés. É difícil a veces adestrar esos horarios e, bueno, creo que todos os clubes temos eso pendente, non? Esa tarefa de que moitos deportistas, pois aos 18, 19, 20, nos costa moito máis volver a enganchalos para que sigan. Costa moito porque moitos dos clubs que temos en Galicia son de povos pequenos. As zonas universitarias suelen estar en cidades máis grandes, daquela moitos deles teñense que desplazar pois a Santiago, a Lugo, a donde seña, e moitas veces os propios horarios da facultad non van a axudar en nada a que eles poidan seguir co seu desempeño deportivo, e aí é onde caen un pouco no desánimo de verse con moitísimo traballo e non poder facer deporte daquela, pois ilo apartando pouco a pouco a un lado. Sí, é unha pena, pero hai que darlle unha volta a todo ese tema para que talentos tanto juniors como juveniles continúen vinculados a este deporte, non? Correcto. Creo que intentamos tamén facer este deporte unha gran familia, mentras vemos outro podio de moitísima calidade, o 50 remolque maniquías femenino, bronce Noelia Loureiro Laracha, prata Eva Feijó Salvour e ouro con 37-55 para Alba Gómez Mesías
do Club Salvamento Arteixo. Yo creo que están ahí mandando un mensaje en código, yo creo que sei a quen. Marcando un A en mayúsculas, non? De amigos, supoño. De amigos. Un mensaxe para todos nós. É un mensaxe para todos nós. Ou eso espero, por lo menos. Ou para algunha amiga. Pode ser. Non caerá nese detalle, sí, pode ser. Bueno, xa o saberemos pronto. Y por último vamos con esta entrega. Los 50 remolque maniquías, junior masculino. Joel Teijeiro de Umia foi bronce. Ricardo Mouro con 33,98. Do Sisca foi prata. Medio temos outro ouro máis. Onde os vai meter todos? Javier Balsa, 32,29. A 2 décimas do seu propio récord galego junior. Noraboa. Os 3 deportistas que perfectamente poden estar nunha final junior dun campeonato de España e non nunha final B, precisamente. Penso que non, teñen tempos habilitados boísimos. Creo que no Campeonato de España van demostrar lo que son capaces. Ricardo que repite podio, en este caso categoría absoluta. Ricardo Mouro, Sisca, prata, moi merecía tamén. Bravo, David Fraga Dosal, 33,87. Y repite medalla, campeón galego absoluto, obo de Javier Balsávigo. A mañana facía 33,95 a medio gas. E pola tarde 32,29. Vamos ahora por último a entrega de medallas do relevo 4,25. David, con iso daremos por finalizada esta primeira xornada. Por certo, estes dous relevos con récord que ahora imos comentar. Vemos ese bronce para o Club Salvamento Arteixo. Moi merecido, pelexadísimo. Prata para o Club Acuático Umia. Noraboa ese relevazo. E ouro. E podo decir oficialmente, mientras non digan ao contrario, novo récord galego. Xa viña a recordarmo aquí o seu adestrador Diego López. Di aí que eso é récord galego absoluto. Paula Andrea Sara e Carla. Club Salvamento Socorrismo Carballo Sisca, un 33,42, llegaron en casi un segundo o récord que tiña o Club Acuático Umia. Un segundo é moito decir, é baixar moito tempo. Dice moi rápido, parece eso, que non é nada, pero quere decir que estas nenas están a un nivel eso, moi alto. Nivelazo, Sisca Umia, salvar. Momentos que agrada unha festa. E dixeronme que a noite había unha orquesta por aí en Ourense, David, ti como adestrador. Tede cuidado, non digo nada máis, pero tede cuidado. Que algo escoitei por aí, algo de París de Noia, non sei que. Son rapaces moi serios e seguro que van cediño para a casa. Bueno, para a casa, para a cama, para o hotel. Por último, este 4,25 absoluto masculino. Bravísimo, bronce merecido para o Laracha. Prata para o Salvar Arteixo. E ouro para Joaquín, Ricardo, Javier e Gabriel. O que o mesmo
Club Sisca. E tamén o temos que decir oficiosamente, casi oficialmente, con outro récord galego, neste caso mellorando un 19 previo, tempazo do Sisca. E oye que é un relevo junior prácticamente, non? Sí, casi deportistas de categoría junior. Son deportistas de categoría junior, novamente facendo un récord galego absoluto, que ten aínda máis mérito, quere decir que cada ano desde os clubes traballase mellor, e aí están os resultados, claro. Pois, noraboa a todos os equipos que hoxe nos deron este día magnífico aquí en Ourense. David, eu non sei se aí aos compañeros da FESGA van a darnos aí, van a quitarnos traballo e van a poñer a clasificación provisional hoxe a noite e non poñer a xente a traballar a facer un Excel aí. Eu pedinllo antes porque, bueno, non sei se vai ser posible, pero en todo caso vou a repetirlo agora. E nada, foi un placer, botaron a man nesta retransmisión. Mañán continuarán os compañeiros. Recordade, ás 10 da mañán, 200 super socorrista, 100 combinada, 100 aletas e os dos relevos que nos quedan neste campeonato galego. E á tarde, si que non sei ben agora, creo que ás 5 hai un partido de waterpolo polo medio, al finais, creo. Algo así teño entendido, sí. Al finais de probas, a entrega de medallas, e coñeceremos o club campeón galego junior absoluto e o conxunto. Eu vou poñer a miña aposta, vou che mandar un WhatsApp de hoxe a noite, vou che decir a miña aposta e a ver que pasa. En todo caso, moi ben. David, un placer. Deixamos por aquí con Ourense, que vaya todo ben e mañá máis. E que lleva Salvamento Galego. Boa tarde. Chao. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Caminar al